Boa tarde, benvidas e benvidos. Desculpa de que teño a voz un pouco tomada, pero bueno, é o que hai. Ben, vamos a comezar o pleno de hoxe coa aprobación da acta da sesión ordinaria realizada en data 28 de febreiro de 2025. Ben, vamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Sí. O segundo punto da orde do día de hoxe tamén a aprobación da acta da sesión extraordinaria realizada en data 21 de marzo de 2025. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda tamén... Queda tamén aprobado este punto por unanimidade e pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é un punto que ven para a súa aprobación definitiva, un punto que xa foi exposto no seu día no pleno, que é a proposta para o nomeamento do recanto de Ignacio Cerviño Quinteiro ao espazo existente entre as escadas fronte á fachada sur da igrexa de Cangas e a rúa Benigno Soaxe. Por si alguén non o lembra, este é o insigne canteiro do cal, por sorte, temos obras importantes en Cangas, tanto o Cruceiro do Ío como a fonte de Santiago, ali onde a igrexa en Cangas, entre outras. Bueno, non me quero estender moito máis porque xa foi debidamente explicado no seu momento. Eu igualmente vou a dar paso aos turnos de palabra se alguén quixera comentar algo e logo pasamos a votar como normalmente. Señora Prieto. Ola, boa noite a todos e a todas. Nada, eu simplemente agradecer e recoñecer a xente senlleira que participa no desenvolvemento do patrimonio e da cultura de Cangas. Nada máis. Nada, desde Alternativa, pues tamén dar as grazas ao colectivo que fixo esta proposta, que creemos que é bastante acaída e que en todo caso, igual que outras figuras non da nosa cultura e principalmente el neste caso, pois está ben que lle recoñezamos e que quede fixado o seu legado de alguna forma, e o recoñecemento do recanto é o máis axeitado en función do que solicitaron os colectivos. Boas tardes a todos e a todas. Por parte do Grupo Socialista, como non podía ser de outra maneira, imos a apoiar esta moción. Estamos totalmente de acordo co que dixo a compañeira de Cultura e pola nosa banda nada máis. Boa noite a todos e a todas. Desde o BNG expresar a satisfacción por este tipo de recoñecementos a persoeiros tan importantes para a cultura da nosa vila e, evidentemente, agradecer aos promotores da iniciativa que, por fin, despois de tanto tempo, poida ter, aínda que non é moito, podía ser, tal vez, máis, pois un recordo, un recoñecemento no recanto xusto onde estaba, ou moi cerca de onde estaba o seu taller. Gracias. Sí, boa noite, alcaldesa, Corporación Municipal, veciños e veciñas. O Partido Popular, por suposto, que se vai manifestar a favor deste recoñecemento a un dos escultores, e que non so canteiros, máis ilustres que traballou no noso concello e que, ademais, foi veciño empadronado dende o ano de 1873. Quizáis é un recoñecemento que lle chega tarde, pero que lle chega. A Ignacio Cerviño debémoslle moito nesta vila do noso patrimonio, como é esas principais imaxes da nosa Semana Santa de Cangas a instancias da Cofradía de Misericordia, é dicir, dos mariñeiros, do Panteón de Ranqueta do noso cemiterio ou tamén da Fonte do Apóstolo a instancias deste Concello de Cangas. Esta iniciativa que parte de colectivos, que parte de Camilo e de outras xentes que eu sei que estaban por detrás argallando, creo que é unha honra que dende o pobo e para o pobo se traballe a favor da historia, da cultura e da tradición. Non me estendo máis, pero, por suposto, que dende o Partido Popular estamos encantados de poder contar, a partir de hoxe, con ese recanto de Ignacio Cerviño Quinteiro. Moi ben. Pois moitas grazas, creo que podemos adiantar unanimidade. Pasamos directamente entonces á votación.
Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Unanimidade. Pois, efectivamente, podemos estar satisfeitos de, por fin, dar este recoñecemento tan merecido. Continuamos co seguinte punto da orde do día, que, como facemos habitualmente, vamos a pasar a adiantar o punto, a moción, que en este caso viu apadroada por o BNG, pero que é unha moción da Voz da Sanidade, co cal convido a súa portavoz a que nos veña a expoñer o motivo da moción que nos trae aquí. Bueno, moitas grazas, señora alcaldesa. Boa tarde, Corporación Municipal, a toda a Corporación Municipal do Concello de Cangas. No? Bueno, esta é unha moción, se pode dicir, vamos a falar claramente, é unha moción tipo, unha moción que a plataforma SOS en Defensa da Sanidade Pública de Galicia está presentando en moitísimos concellos de Galicia. No? E cales son as razóns? Pois as razóns é recabar o apoio municipal dos concellos, chamando a veciñanza dos diferentes concellos de Galicia para que acudan á manifestación do día 6 en Santiago. Cales son os motivos desta manifestación? Os motivos desta manifestación é de sobra coñecidos por todos e por todas. É máis que nada por a situación de deterioro que está padecendo a atención primaria, o abandono que está padecendo a sanidade pública e políticas, decisións erradas que o Partido Popular ano tras anos ven levando a cabo, que non somos capaces de remontar e de ter unha atención primaria fortalecida, motivada e axeitada e accesible á cidadanía. Por exemplo, podemos señalar que do ano 2008, da época da crisis económica, tamén a sanidade tivo un recorte importante, non solamente de cartos, pero si de decisións políticas erradas, baixo o meu punto de vista, como foi, por exemplo, eliminar áreas sanitarias. De 11 áreas sanitarias que había en Galicia, agora temos 7 áreas sanitarias. E non solamente fixo eso, senón eliminouse cantidad de prazas de médicos e de enfermeiras. Actualmente, iso estamos lo pagando. E logo, unha das cousas que máis impactou dunha maneira profundamente na atención primaria foi o pase, a centralización das herencias de todos os centros de saúde de atención primaria a depender das herencias hospitalarias. Esa decisión é unha decisión errada. Al día de hoxe motivou descontento. Antes da COVID-19 recordamos de que os profesionais estaban diante dos centros de saúde concentrándose, denunciando a falta de recursos e de abandono da Xunta de Galicia. Temos que recordar. A día de hoxe, pois, esa situación despois da COVID que nos fixo, demostrounos dúas cousas, que efectivamente que nos pode salvar dunha pandemia é o sistema público, as políticas públicas, pero que deixou en evidencia moitos erros e moitas cousas que tiñamos que facer. Non se fixo prácticamente nada de todo aquilo que alertaban xa os sindicatos, as entes sociales e incluso a Organización Mundial da Saúde, que dixo que a atención primaria era o piar principal da sanidade, que había que destinar o 25% de todo o orzamento sanitario, o 25% do orzamento sanitario único e exclusivamente a fortalecer a atención primaria. Porque a atención primaria, se está motivada, fortalecida e axeitada, pode atender o 80% das demandas da población. O 80% pode dar solución e non o que está pasando na actualidade. Hai décadas era impensable que un acceso a unha consulta dun médico de familia pudera durar 10 días ou 15 días. Era imposible pensar que podíamos chegar.
pasan os anos e isto, lonxe de arrensalo, pois é o que está pasando. Se alguén ten unha consulta dun médico de familia a semana, que pode pasar tamén, non digo que non, pero o habitual é que tardemos 15 días e a veces 20 días. Isto por qué? Porque as plantillas están asustadas. Por exemplo, Cangas, as plantillas medraron algún profesional de enfermería, pero non de médicos. Temos a mesma plantilla de hai décadas. Entonces, si despois non se sustituyen cando están de baixa ou cando teñen as súas ausencias, todo eso está generando unha longa de espera que está producindo que o teu médico non podas ter o mellor hasta dentro de 10 días. É incluso unha receta médica. Unha receta médica pode pasar, non digo que non, que algún día che den dun día para outro, unha receta médica, pero mellor tens que tardar o mellor de 3 a 5 días, a depende. En Cangas que tamén temos que recuperar a consulta de pediatría. Teñen que articular formas para que o prolongas de xornada a consulta de pediatría, hai que abrir os centros pola tarde. A consulta de pediatría estaba establecida durante moitos anos. Tiñamos unha atención aos nenos pola tarde. Necesitamos un fisioterapeuta para que se poida abrir a fisioterapia pola tarde. Ter pechados servicios pola tarde, a día de hoxe, coa situación de necesidade que ten a población, é unha decisión errada. Ten que haber, os centros ten que estar traballando mañán e tarde, o necesitamos. E non digamos a situación que temos en saúde mental. Vale? Eu agora aquí pregunto, así de maneira clara, Povisa está ocupando un espacio en saúde mental que non debería ocupar. O espacio que ten as consultas de Povisa é un espacio que lle corresponde á saúde mental. E a saúde mental é fundamental en estes momentos, despois da COVID, demostrouse que se multiplicou e triplicou a demanda. E non solamente para persoas maiores ou calquer persona. Moitísima xente xoven está necesitando moitas consultas de saúde mental. Eu pregúntome, Povisa paga o aluguer por ocupar ese espazo? Porque falaremos de Povisa e falo así de claro. A área sanitaria, a nosa área sanitaria de Vigo, a de Vigo, é a única área en Galicia que está como está. O sea, non hai ningunha área sanitaria en Galicia que donde a población unha está directamente inscrita en Povisa e non voluntariamente, desde o proceso que se abre agora anualmente. Pero cando se tomou a decisión política foi a dedo, non foi voluntariamente. Bueno, me gustaría, si me paso, me chamo. Vale, é unha explicación para que a xente entenda. Vamos a ver, non teño ningún problema. Entón, o motivo da manifestación sobran as razóns, que era máis atención primaria, máis atención hospitalaria e máis sanidade pública. E vou máis centrar en Cangas, tal como di a moción. Máis atención primaria. O Centro de Saúde e o PA de Cangas carecen de personal suficiente e de equipamento axeitado para atender todas as demandas que necesita a poboación. Demandamos que se garante a accesibilidade dun plazo de entre 24 e 48 horas, non os días que estábamos falando antes, dando prioridade ás consultas presenciais. As telemáticas teñen que ser a voluntad do paciente. Ademais, é fundamental reorientar a atención primaria cara á promoción da saúde, a prevención e o traballo comunitario con participación social. Hai un plan de saúde en Cangas, o centro ten un plan de saúde, salud da prensa,
pero que non coñece a población, desde logo non. E todos os planes de saúde que non coñezcan, que non sexa coñecido pola población, non vai a servir para nada, vai a estar para un queixón. Exiximos á Consellería de Sanidade o compromiso de construir o centro de saúde nos Torreos de Oviso para garantir unha asistencia accesible de calidad ás parroquias de Aldán o Ío, tal como estaba previsto do ano 2008. E con respecto á atención hospitalaria, é fundamental optimizar o uso de todos os recursos dispoñibles nos hospitais, tanto en horario de mañán e tarde, o que decía antes, non é posible. Vale, gracias. É necesario implementar plans efectivos para reducir as listas de agarda, garantindo a transparencia na súa xestión. Ademais, compre rematar coa precariedade laboral dos profesionais sanitarios e recuperar a exigencia de dedicación exclusiva do persoal. Aí podíame estender, pero solamente vou a ler. A dedicación exclusiva do persoal. Urxe reverter a concesión do Hospital Álvaro Cunqueiro para integralo plenamente no ámbito público. Así mesmo, resulta imprescindible fixar unha data concreta para garantir unha alternativa pública á poboación atendida en Povisa que actualmente carece desta opción. Exiximos a construción dun centro de alta resolución no Morrazo, tal como estaba previsto no ano 2008 na zona da Rúa, para dar resposta á elevada demanda de consultas de especialistas. Mais sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, elaborar un plan de saúde galego que adote os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias eliminadas, e ao mesmo potenciar a saúde pública para combater o risco de posibles pandemias. E, polo tanto, polo todo exposto, a Corporación Municipal de Cangas acorda apoiar a manifestación convocada por Só Sanidade Pública de Galicia o domingo 6 de abril en Santiago en defensa da sanidade pública, facer un chamamento á veciñanza de Cangas para que acuda e participe na manifestación do domingo do 6 de abril ás 12 desde a Alameda de Santiago. E solamente pido un voto unánime. Nos gustaría que esta corporación tivese esta moción un voto unánime e nada máis. Moitas grazas. Ben, como de costume, seguimos agora coa orde establecida do Pleno. Pasamos á primeira quenda de debate. Señora Preto. Nada, apoiar firmemente a movilización que vamos a ter en Santiago ese día, o día 6. Señora Portas. Por parte do Grupo Socialista imos apoiar, como non podía ser de outra maneira, esta moción. Voceiro do Partido Popular. Ben, eu pensaba que isto era unha moción. E vexo que non, que é, bueno, un meeting para invitarnos a todos a ir a unha manifestación. Entonces, bueno, creo que o pleno non é o sitio adecuado para facer isto. A maiores, teño que decir que, bueno, que isto é un panfleto no que non existe ni un só dato real. Digo que non existe ningún dato real porque os datos hai que contrastalos e que realmente a sanidade do pobo de Cangas non é o que decida unha plataforma. Nós temos constituída unha mesa de sanidade, mesa que non se convoca. Debe ser porque non hai inquedanza neste goberno sobre o futuro da nosa sanidade, excepto para facer isto. Se realmente queremos facer algo pola sanidade, tenemos un mecanismo. O mecanismo é a Mesa da Sanidade. E na Mesa da Sanidade están todos os colectivos, todos. Porque diso se trata. A sanidade non é o que decide unha persoa dunha plataforma. A sanidade ten que ver cos profesionais médicos, ten que ver tamén coa parte política e ten que ver con todas as asociacións, con todas. E non solamente con unha. Esa é a sanidade. Polo tanto,
Falamos aquí, punto 2, un CAR. A Mesa da Sanidade desbotou o do CAR. É algo obsoleto, que solamente se queremos retroceder, volvemos á idea do CAR. A propia mesa que ten, creo que a voz de todos os que aquí, todos os actores que aquí defenden a sanidade, a propia mesa decidiu que non iba a pronunciarse máis se CIS ou CAR. E iso é unha resolución da Mesa da Sanidade. E creo que ten bastante peso a Mesa da Sanidade como para atendela. A Mesa da Sanidade tamén aquí, a última vez que se convocou, porque tampouco houbo preocupación de volver a convocala, tampouco creemos que existira preocupación por parte deste goberno a hora de pedir o conselleiro de Sanidade que veña, invitalo que veña a Mesa da Sanidade. E non se fixo nada. Nada de nada. O único que se fixo é traer aquí, o panfleto dunha das plataformas que pertencen á Mesa da Sanidade. Nada máis. Con datos irreais. O Centro de Saúde de Cangas, según os datos do Centro de Saúde de Cangas, datos publicados, ten o 100% das prazas cubertas. O 100%. Eso é o Centro de Saúde de Cangas. Co cual, non entendo onde vamos a poñer os profesionais que a voz da sanidade quere. Porque non existe espazo. E non existe espazo porque non temos un CIS ou unha infraestructura sanitaria. Non a temos porque non se puso a dispor da Consellería os terrenos. Houve un plan, Lalín, Moaña e Cangas. Lalín estrenou xa a infraestructura sanitaria. Moaña a vai a estrenar seguramente en outubro. E Cangas non ten nada de nada. E iso temos que agradecerlo seguramente a voz da sanidade. Que Cangas non teña nada. E esa é a realidade de Cangas. Iso e datos, falsos. E digo falsos porque calquer cidadán de Cangas que queira pode ir ao Centro de Saúde de Cangas e pedir os datos. E aí se verá. O 75% das consultas son presenciais en Cangas. Presenciais. E a ratio de espera en Cangas, o 85% son 4 días. A ratio de espera. Datos oficiais de Cangas. Oficiais. Sí. Oficiais. E moi por debaixo do que o Ministerio de Sanidade prescribe. Moi por debaixo. Ministerio de Sanidade, 1.500 cartillas por facultativo. Cangas, 1.300. Entonces, eses son os datos. Por favor, vamos a manter o silencio. Eses son os datos. Entonces, cos datos na man, isto que se trae aquí non se sostén. Cos datos reais na man. Non os datos do PP, os datos dos profesionais sanitarios. Eu digo que se convoque a Mesa da Sanidade e que veñan os profesionais sanitarios e que rebatan todo isto. De momento, nada máis. Non se debate no pleno co público. Pecha a primeira quenda o voceiro do Brega. Efectivamente, isto é unha moción. Ten razón a portavoz, a voceira do Partido Popular. Por iso hai 2 puntos de acordo. Eu pensaba centrarme no segundo punto, o de facer un chamamento á veciñanza de Cangas para que acude a participar na manifestación. Intentaba centrarme en proporcionarlle á veciñanza de Cangas argumentos para asistir a esa manifestación, pero creo que xa non vai facer falta. Despois da intervención da voceira do Partido Popular, toda a veciñanza de Cangas que estea asistindo aquí presencialmente ou pola canle do Concello vía internet, pois, escoitando toda esa intervención, creo que xa ten suficientes argumentos para asistir a esa manifestación, porque evidentemente a experiencia dos veciños e veciñas de Cangas cando van á atención primaria neste Concello non coincide en absoluto coa expresada pola voceira do Partido Popular, que terá uns datos maravillosos, estadísticos e oficiais, pero que para nada coinciden, por desgracia, coa experiencia real da veciñanza. Así que, gracias, aforremos o traballo. Ben, abrimos agora a segunda quenda. Bueno, a ver, de todo o que leche Loli, el que era un panfleto, non vou entrar aí porque sabes que non estás dicindo a verdad, porque a xente de Cangas non está comulgando con iso que ti estás contando aí.
Pero sí que che quero preguntarle ao Partido Popular se o dos terrenos do IO tampouco non para facer o centro de saúde tamén é unha mentira, non había terrenos, non había nada, porque non se presentaron os terrenos para facer o CAR, ou o CIS, bueno. E os do IO, que están desde o 2008, que pasa con eles? Pois non sei que non o sabemos. Tampouco non había. Están os datos falsificados tamén. Pois a ver, eu quero saber. Todos queremos saber. Nada máis. Turno para a voceira de Alternativas Veciños. Ben, bueno, boas noites a todos e a todas. Por un lado, vamos a comezar. Aquí hai unha moción cun logo dun partido e non pon nada que o presente unha plataforma. Na propia moción, eu digo que leo o que pon aquí. Non pon que o presentara ningunha plataforma. Pon que o presenta o BNG. O sea, cando presenta unha plataforma, se asume por parte dun partido. Aquí o que se presenta é por parte dun partido. Non se presenta por ningunha plataforma. Eso, al menos, é o que recibe a Alternativa dos Veciños, que quede claro, por un lado. Segundo, vamos a facer un pouco de hemeroteca, simplemente para deixar os datos claros. Nos 2 anos precedentes a este goberno, a Mesa de Sanidade se convocaba sobre cada mes ou cada mes e medio. Están aí as actas para ver. Nesa Mesa de Sanidade, además, existe un plan funcional que nos deron traslado varias veces por parte do Conselleiro de Sanidade naquel momento. Tivemos sobre unhas 10 reunións en 2 anos cos conselleiros, ademais das que formaron parte e participaron membros desta corporación, un portavoz de cada partido político, e que ademais tamén o Centro de Saúde estaba a facer un plan de saúde no noso concello, plan que, bueno, justamente cando estaban rematando foi cando houve, bueno, pois por desgraza o accidente de Bixot, e el me trasladara naqueles días xusto que o había presentado, cousa que descoñezo se está ou non está, pero sí que é certo que el mo ensinou, que era o seguinte acordo existente naquela Mesa da Sanidade, non? Que era como facíamos antiguamente as cousas, é dicir, se convocaba a Mesa da Sanidade, se nos falaba das manifestacións, dos acordos, dos principios, do que íbamos a levar a cabo. Bueno, decir que nestes 2 últimos anos houve escasamente 2 mesas, a primeira non tivo validez porque non tiña quórum, a segunda mesa se chegou a acordo de que se iba a pedir unha reunión co conselleiro, e onte mesmo nós mesmos podemos ver na prensa que o Concello de Cangas nos últimos 2 anos non pediu reunión co conselleiro. El o recoñece, e non solamente o recoñece el, sino que ademais existe por aí unha acta da Valedora do Pobo que tamén o di expresamente, non? Recoñece, fai desde o ano 2017 a relación de todas as reunións e contactos existentes por parte das corporacións, diferentes corporacións deste Concello con sanidade e co gran problema que temos en sanidade, que eu sí que nese aspecto concordo bastante co fondo desta moción, e recoñece que nos 2 últimos anos é nos únicos nos que non teñen un contacto directo nin fluido entre ambas administracións. E non o digo eu, o di un informe da Valedora do Pobo, donde ademais se fala, pois eso, do peche do consultorio do IO e das circunstancias que estamos a vivir. Entón, ese é o relato. Non entendemos porque agora non hai esa firmeza por parte da plataforma pedindo a convocatoria das mesas da sanidade, cando si o tiñamos fai 2 anos. Nos parece unha pena porque queremos que é un sitio ideal para dialogar, para falar, para consultar, para compartir, porque sí que queremos que é un problema. O sea, desde a Alternativa dos Veciños temos claro que o problema sanitario é un problema. Victoria, 3 minutos pasaron xa. E evidentemente apoyaremos a moción, pero vamos a deixar moi claro. Non a apoyamos polos puntos de acordo, vamos a apoyar polo fondo. Compartimos que a necesidade da sanidade en Cangas e a situación que temos actualmente non é a idónea, nin a correcta. Victoria, tú veche 5 minutos para nin a comenzar. próxima, pero non é da plataforma, non consta así, non temos coñecemento por parte de ninguén, e certamente a Mesa da Sanidade está por encima desta moción. Turno entonces para a voceira do Partido Popular. Ben, existía un plan do BNG e do PSOE, do bipartito, o plan que iban a desarrollar de atención primaria, e quero leelo, bueno, está en castelán, vou non ler en castelán porque redactaron en castelán. Pediatría. En pediatría, la situación de falta de pediatras resulta más evidente y la posibilidad de mantener funcionando un sistema en el que todos los niños de 0 a 15 años puedan acceder directamente al pediatra con ratios de 800 niños por pediatras es inviable.
Por otra parte, debe evitarse la contratación de médicos, no pediatras, para hacer de pediatras. De esta forma, la solución factible pasaría por el hecho de que una parte de la población pediátrica, definida en función de la disponibilidad de pediatras, no tenga acceso directo al pediatra, sino que la primera atención se realice por su médico de familia o enfermera. Esto es lo que el Bloque Nacionalista Gallego y el Partido Socialista querían en su plan de atención primaria. Propuestas a considerar a corto plazo. Está publicado y si quieres te paso una copia. El pediatra actuaría como hasta ahora con los niños más pequeños. La edad variará en función de la disponibilidad de profesionales en cada centro, mientras que sería más bien un consultor con los niños mayores. La tendencia general en nuestro medio es que cada pediatra forme microequipo con una enfermera de pediatría, si bien cabe contemplar la posibilidad de otros modelos. Lógicamente, todo esto debe considerarse en el momento de contabilizar los cupos de médicos y de enfermeras. El peso del programa del niño sano deberá recaer, en su mayor parte, en la enfermería. Para facilitar la organización de la atención pediátrica, en determinados entornos debe favorecerse la concentración de pediatras y enfermeras de pediatría en servicios de atención primaria. Concentración. Isto é o que querían facer cos pediatras. Vale? E despois, a modo de conclusión, la situación actual de la atención primaria se encuentra en una encrucijada que hace preciso que se planteen importantes cambios para poder garantizar su necesaria supervivencia. La sobrecarga asistencial de los servicios de atención primaria deriva, en buena parte, de una utilización excesiva de los servicios, que es la consecuencia, entre otros factores, de una accesibilidad probablemente excesiva. Se hace necesaria la introducción de barreras o filtros que permitan modular y racionalizar la demanda. Isto é o que iba a facer o Bloque Nacionalista Galego, por barreiras para que non accederamos e concentrar pediatras. Claro, no momento que se está na oposición, como hai un orzamento infinito, se pode pedir, pero os medios que cada ano crecen e o que se inviste en sanidade cada ano é maior, e aínda así, hoxe en día, hai máis pediatras por rapaz que antes. Nos parece insuficiente, sí, porque nunca vamos a ter suficientes profesionais de saúde, porque cada vez viviremos máis e porque cada vez seremos máis demandantes de saúde. Por iso é moi importante o plan de atención primaria do que falaba Vitoria, o plan de saúde. O plan de saúde. E ese plan de saúde é un plan que non se concentra no centro de saúde, se concentra no Concello e na sociedade. Este Concello, este Goberno, ten 3 millóns e pico de euros máis por ano. 6 millóns e pico máis dende que están. Remato. Que se fixo para previr a saúde? Nada. Que se fixo para convocar a Mesa da Sanidade? Nada. Cantas reunións se pediron co Conselleiro de Sanidade? 0. Esa é a preocupación da sanidade. Panfletos. Por favor. A segunda quenda o propoñente. Bueno, pois insisto no mismo que na intervención anterior. Siguen falando de que aquí, como parece que están gastando máis cartos, según di vostede, todo isto é jauja. A experiencia da poboación non é esa. O mellor é certo que gastan máis, pero deben gastalo horriblemente mal, porque, desde logo, a situación da atención primaria en Cangas, na parroquia do Ío, na parroquia de Aldán ou no centro daqui de Cangas, é manifestamente mellorable. O de que nos toque, bueno, os dos hospitais que temos de referencia, eso xa é un cachondeo absoluto, e prefiro non falar do sobrecoste do Cunqueiro. Vamos a pasar xa do tema, porque non é o tema da moción. Pero, bueno, estará todo perfecto. Eu penso que, unha vez máis, cada vez que falan vostedes de sanidade, me aforran traballo e consiguen que máis xente acuda a estas concentracións e a estas manifestacións en favor da sanidade pública. Así que, gracias unha vez máis. Moi ben. Pois expostos todos os puntos de todos os voceiros, pasamos a votar o punto. Votos en contra.
Abstencións e votos a favor. 11 aprovos, 10 en contra. Sí, queda aprobado o punto por 11 votos a favor. Eu si aproveito a ocasión para animar a todo o mundo a acudir a manifestación do día 6, que estou segura de que será secundada por miles de persoas, non só do Concello de Cangas. Continuamos co seguinte punto da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre a inclusión do Concello de Cangas en concellos emprendedores. Doulle a palabra ao propoñente. Boas noites a todos. A moción presentar a inclusión do Concello de Cangas na iniciativa de Concellos Emprendedores. Vale? A nosa vila, según o Instituto Galego de Estadística, conta con 1.885 empresas no 2001, das cales 1.267 son autónomos e 1.622 contan con de 0 a 2 asalariados. Esta pequena pincelada do noso tecido empresarial amosa de forma clara o protagonismo das pequenas e medianas empresas. É por iso que, dende o Partido Popular de Cangas, defendemos a necesidade de realizar políticas que fomenten e apoien a actividade emprendedora no noso concello, como motor de emprego e que permita, a súa vez, ter unha economía máis diversificada e dinámica. Dende o ano 2017, a Xunta de Galicia, en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias, puseron en marcha o abeiro da Lei 9/2021 do 25 de febreiro de Simplificación Administrativa e de Apoio á Reactivación Económica de Galiza, que regula a iniciativa galega de concellos emprendedores co obxecto de favorecer a implantación e o funcionamento das iniciativas empresariais en Galicia, con plenas garantías de sustentabilidade económica e con reducción das barreiras normativas e administrativas. Os concellos adheridos comprométense a proporcionarlles ás empresas e ás persoas emprendedoras as seguintes ventaxas: máis incentivos fiscais, bonificacións de ata 95% no IBI, no IAE, no ICIO, para aqueles proxectos que impliquen nova implantación ou ampliación de empresas existentes; máis simplificación administrativa, concesión das licencias de obra maior nun prazo máximo de 30 días naturais desde que dispoña da documentación completa e de que todos os informes sectoriais perceptivos; máis facilidades de acceso ao solo industrial, bonificacións e incorporación do dereito de superficie para favorecer o acceso a solo empresarial no seu municipio. A Xunta de Galicia, pola súa banda, establece unha discriminación positiva nas ordes de axuda, que convocan en réximen de concorrencia competitiva, a favor dos concellos emprendedores, nas axudas dirixidas aos concellos e destinadas a investimentos e gastos que teñan relación coas finalidades da iniciativa, a favor das empresas, autónomos ou entidades sen ánimo de lucro nas axudas destinadas a implantación e ao funcionamento das iniciativas empresariais en Galicia, cusos proxectos se desenvolvan nun concello emprendedor. Na actualidade, xa son 153 os concellos de toda Galicia que forman parte desta iniciativa, dos cales 24 son na provincia de Pontevedra. Dende o noso grupo municipal defendemos que esta pode ser unha ferramenta útil para facer o noso concello un lugar onde sexa máis fácil emprender e acoller proxectos empresariais e así conseguir unha economía local máis forte, xeradora de máis emprego de calidade. Por todo o exposto, presentamos a seguinte proposta de acordo. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a realizar o procedimento de incluir ao Concello de Cangas na iniciativa de Concellos Emprendedores. Moi ben, grazas pola exposición. Abrimos a primeira quenda. Vamos a apoiar esta moción. Bueno, na moción que nos trae aquí o Partido Popular se fala que a adhesión o que o acordo do Concellos Emprendedores suporía, en todo caso, pois eso, al menos gozar de incentivos ao noso comercio, a simplificación dos trámites administrativos, contempla melloras no acceso ao solo industrial e con todo isto tamén a línea de subvencións. Pero tamén é moi importante recalcar nesta adhesión que tamén este programa permitiría o noso municipio, como concello, acceder a axudas e a fondos destinados a mellorar a competitividade das nosas empresas, co cal non soamente axudamos
aos nosos pequenos comercios e aos nosos emprendedores, sino que tamén a nosa propia administración podría acceder a líneas de subvención que axudarían a implementar esa axuda, non? O noso comercio a que rebrote co cal por parte de Alternativa. Se é así e se o fin desa adhesión está tal cual marca na orden, nos apoiaremos esa adhesión. Por parte do Grupo Socialista imos apoiar a moción. Comenzarei dicindo que desde o Grupo Municipal de BNG imos apoiar a proposta. As bonificacións fiscais en determinados casos, se se plantean correctamente, pois supoñen un bo incentivo para orientar a economía e neste caso do Concello. Pero por outro lado, gustaríanos desde o BNG que todos sexamos realistas sobre o alcance que desta iniciativa, tal e como está concebida. Simplemente indicar o seguinte: dos impostos bonificados, o IAE só se aboa cando a facturación supera 1 millón. Non creo que os casos en Cangas van ser poucos, me parece. Pero bueno. O IBI implica a propiedade, polo que me temo que, como a maioría dos emprendedores optan polo aluguer, tamén pode haber poucos casos, pero os que haxa benvidos, evidentemente. E, segundo datos da propia Xunta, formar parte da rede supón, pois, a verdade é que unha vantaxe sobre os que non forman parte bastante marxinal, de aproximadamente un 1,37%, pero, aínda sendo marxinal, tamén benvidas esa vantaxe. Evidentemente, por lo tanto, apoiamos, aínda así, como dixen, a proposta. E, bueno, vexamos se permite, cando menos, unha vantaxe nas convocatorias de concorrencia competitiva da Xunta para o impulso da iniciativa empresarial, tanto no que atinxe as que poida pedir o Concello como as que poidan pedir os propios emprendedores e empresarios da nosa vila. Así que, bueno, agardamos que, aínda que pensamos, sendo realistas, que en algúns aspectos vai ser pois bastante marxinal ao beneficio, noutros aspectos pensamos que se pode ser moi positivo e evidentemente vamos a apular por que eses aspectos máis positivos se poñan en valor máis alá do tema do que aquí ao mellor se lle dá máis importancia que o tema dos incentivos fiscais, pero pensamos que por outro lado son outros puntos os máis interesantes. Gracias. Bueno, pois moitas gracias polo apoio da moción a todos os partidos. A verdad que, bueno, que a intención desta moción que presentamos hoxe permite a cada concello definir estas bonificacións que se consideran oportunas a estes impostos, que poden chegar ata o 95%, favorecendo así a implantación de novos proxectos empresariais e ampliación dos existentes. Non é só unha cuestión de boas intencións, sino de ofrecer medidas concretas que favorezcan a actividade empresarial e a creación de postos de traballo. Ao final, o que se está buscando é atraer talento, vale? As propias empresas que temos en Cangas que podan crecer e que teñan ese poder ou esa posible facilidade para implementar e crecer no seu desarrollo. Por o momento, nada máis. Que sobre o turno para todo o mundo, pero repetimos, vamos a facer a segunda, que anda igual. Señora Prieto, non? Pois, se queres pechar a túa intervención. Vale, pois eu si quero pechar esta moción e quero dicir o seguinte. O Concello de Cangas, hoxe en día, é a empresa con máis traballadores que temos na nosa vila. Este feito, lonxe de ser un motivo de orgullo, é un claro síntoma de que algo non está a funcionar no noso modelo económico. As grandes oportunidades de emprego e crecemento empresarial brillan pola súa ausencia. Desde que pechou Masó, que daba traballo a case 2.000 personas, moitas delas mulleres, Cangas non conta cunha gran empresa que ser emprego e estabilidade económica para os seus cidadáns. Este baleiro industrial está a ter graves consecuencias. Estamos a convertirnos nun concello dormitorio,
no que a maioría dos nosos veciños e veciñas teñen que desplazarse cada día a Vigo, Porriño, Pontevedra, Nigrán ou a outras cidades próximas para poder traballar. Pero non podemos quedarnos cos brazos cruzados ante esta realidade. Se non creamos as condicións necesarias para que as grandes empresas se instalen en Cangas, se non ofrecemos espazos industriais e os incentivos fiscais axeitados, se non apostamos pola captación de talento, corremos o risco de deixar os nosos fillos e fillas sen un futuro profesional preto da nosa casa. Os mozos e mozas de Cangas, como os do Instituto Monte Carrasco, a quen vimos no último pleno, teñen dereito a soñar cun futuro na nosa terra, a poder desenvolverse profesionalmente sen ter que abandonar o seu fogar. Non podemos seguir permitindo que os nosos mozos e mozas teñan que marcharse a outros povos ou cidades para atopar emprego, porque iso significa perder o seu talento e a súa ilusión e a súa enerxía. O que precisamos é crear un entorno no que as empresas grandes, innovadoras e de calidade se establezcan en Cangas. Un entorno no que os nosos fillos e fillas poidan traballar en empresas que lles ofrezcan condicións laborais xustas, estabilidade e a posibilidade de medrar profesionalmente. Cangas debe recuperar o seu papel de capital do Morrazo. Sempre fomos o referente económico e empresarial da comarca, onde non só se vivía, senón que tamén se traballaba e se gozaba do noso entorno. Un futuro non que só se ofrezcan empregos, senón que tamén se invista en benestar e na calidade de vida de todos. Esta moción non é só unha aposta polo presente, senón unha aposta clara polo futuro. É un plan que beneficiará a todos, aos mozos e aos non tan mozos, porque todos necesitamos opcións laborais dignas no noso propio municipio. Se conseguimos atraer empresas e xerar emprego de calidade, Cangas poderá recuperar o seu dinamismo económico, a competitividade e, máis importante, o talento dos nosos mozos e mozas. Pero para iso debemos ser valentes e dar un paso adiante. Non obstante, debemos sinalar a realidade que vivimos. Mentres algúns se negan a tomar decisións valentes, como vemos todos os días neste concello, outros grupos municipais, especialmente os que se denominan progresistas, non están a apoiar tipo de propostas que incentiven o comercio, que buscan un futuro mellor para o noso pobo. Como se pode apoiar un plan que quere atraer, como non se pode apoiar un plan que quere atraer empresas, crear emprego e, en definitiva, mellorar a calidade de vida dos nosos veciños? Aquí, nesta parte, gracias por apoiar este plan, porque o consideramos moi importante. Estamos Ademais, fora do tempo. Un minuto e acabo, por favor. Un minuto non pode ser. Pois nada, 30 segundos e acabo. Ademais, moitas das empresas locais están a buscar solo industrial para poder expandir os seus negocios e outras xa se trasladaron aos concellos veciños debido á falta de espacio en Cangas. Estas decisións non só afectan a empresas, senón tamén ao futuro económico do noso municipio. Por isto, instamos ao Pleno a apoiar esta moción. E moitas gracias a todos os partidos. Antes de pasar á votación, vou apuntar que claro que vamos a apoiar a moción, evidentemente, coas limitacións e a capacidade realista que pode ter aprobar unha moción deste tipo e que acabamos de oír unha cantidade de desexos que todos estou segura de que compartimos, pero en verdade non deixan de ser un brinde ao sol cando ademais ven por parte do partido que goberna na Xunta e ten todas as competencias en emprego, desenvolvemento, industria, promoción. E que pensades? Que se vos non sodes capaces de mover o país aquí no Concello dende Cangas, vamos a ser realistas, por favor. E ademais, o discurso, que dicir que Feijóo regalaba maletas aos mellores estudiantes do noso país. Por favor, que dicir, a ver se facemos un poquinho de memoria, simplemente, pero aí esta é unha realidade, non o digo eu. Entón, claro, vir aquí a facer grandes odas a cousas que evidentemente todas e todos compartimos, partimos desa base, pero as competencias todas que aquí se piden son da Xunta de Galicia onde ustedes gobernan con maioría absoluta, non necesitan ni siquiera discutir con ninguén, poden implementar todas esas medidas maravillosas que consideren.
igualmente en sanidade. E claro, para que Cangas, ademais, e a capital do Morrocio, discutiremos máis adiante, é necesario que a Xunta poña en condicións todas as vías de entrada a Cangas, porque arreglou todas as de Bueu e todas as de Moaña. Igual é que alguén me está poniendo a perna encima, non o sei. E é un dato obxectivo que vemos todos os que estamos en Cangas, vivimos en Cangas, temos ollos. Todas as carreteras da Xunta dan noxo no noso pobo. Entonces, isto non é un debate. Vou a rematar a miña intervención e pasamos a votar. Pasamos a votar. Non fixe ningunha alusión. Non dou alusión, non. Claro, pois estamos falando da moción que presentastedes. Vamos a pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Sí. Afortunadamente, queda aprobada a moción por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 5 do pleno de hoxe, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a taxa do Servizo Municipal da Recollida do Lixo. Doulle paso ao propoñente. Boas noites. Bueno, vou facer un pequeno resumen da situación do lixo no noso concello sobre as últimas declaracións por parte de algúns responsables políticos neste concello, pero quería que a xente supera cal é a realidade deste imposto que botanlle por lo menos a culpa a outras administracións como é a Xunta de Galicia. A mediados de 2024, a Sociedade Galega do Medio Ambiente, SOGAMA, procedeu a actualizar o canon do 2024, tal as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 27/2022, de 8 de abril do mesmo ano, de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e a incinerización. Uns tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando aos concellos para non gravar as arcas municipais. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pediu a FEGAMP que a secundara, facendo esta oídos sordos a solicitude trasladada por o Goberno autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escudanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incinerización obedece á transposición dunha directiva europea. O certo é que, na actualidade, a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. De cara a 2025, procedeuse ao anuncio de que SOGAMA prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que, dunha media de 66 euros tonelada que os concellos abonan este ano, gracias á aportación da Xunta a través dun fondo de cooperación local adicional de 12 euros tonelada, do contrario serían 78 euros tonelada. O canon do próximo exercicio ascendería a 108 euros tonelada. Recentemente, a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático recibiu unha comunicación na que se notificaba que o Ministerio para a Transposición Ecolóxica e o Reto Demográfico era contrario a que SOGAMA asumise unha parte dos custes do imposto de recollida de residuos. Lamentamos que o Executivo local obrigue deste modo as entidades locales a repercutir directamente sobre a súa veciñanza o coste da xestión do servicio de residuos sólidos urbanos. Consideramos que a vía para lograr a reducción dos residuos pasa por incentivar ou fomentar, non por adoptar medidas impositivas que interfiren na sostenibilidade financiera e xestión municipal dos servicios públicos. En paralelo, o Goberno local leva tempo lanzando globos sonda nos medios de comunicación justificando un futuro incremento da taxa do lixo, atendendo a razóns financeiras. Tamén coñecemos, a final do ano pasado, un novo informe da consultora PIWAX
outro de tantos informes que justificaba unha subida de ata o 100% de dita tasa debido ao estudo de costes do servizo. Dita empresa, de cumprir os prazos, debería xa presentar en breves unha proposta de ordenanza que materialice dita proposta e que supería o segundo maior incremento de toda a provincia só por detrás de Redondela, o que contrasta con outros concellos da contorna como Marín, Poio, Pontevedra ou Vilaboa, nos que se optou por cancelar esta tasa municipal. Compre resaltar que a Mancomunidade do Morrazo, entidade supramunicipal que xestiona este servicio, mantén de xeito totalmente regular a prestación deste servicio dende fai máis de 6 anos, agardando a un proxecto de municipalización que non se materializa en nada. Tempo que só serviu para encargar informes a carta que justifiquen a nula xestión e que se deixe pasar o tempo sen tomar medidas reais para a mellora. Tempo no que o servicio, lonxe de mellorar, viviu un progresivo e notable deterioro para a desesperanza da veciñanza, multiplicándose os contenedores rotos, que nin se arrasan ni se repoñen, que presentan moita suciedade pola falta de frecuencia na súa limpenza como a súa recollida. Se a situación resulta obvia no casco urbano, no rural aínda peor. Para tratar de justificar o que non teñen justificación, instaláronse neste tempo tarde mal e arrasto contenedores marróns e recentemente uns minis puntos limpios. Material escaso e cusa distribución non foi equitativa atendendo a participación de cada concello no financiamento do servicio nin as súas características, tamaño ou población, por exemplo. Por todo exposto anteriormente, presentamos ao Pleno as seguintes propostas de acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación manifesta o seu resestamento á decisión unilateral do Goberno Central de fixar un imposto sobre depósito de residuos en vertedoiros á incineración e co-incineración. Segundo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local e a Alcaldía de Cangas que exerce a presidencia rotatoria da Mancomunidade de Morrazo a que consele ou, no seu caso, non incremente por riba do IPC a tasa municipal pola recollida do lixo, así como a promover convocatoria dunha asamblea do ente para abordar a situación do referido servicio. Terceiro, o Pleno da Corporación insta a Mancomunidade de Morrazo a regularizar a situación da empresa que presta o servicio, ven sacando a concurso nun prazo de 3 meses o contrato acometendo a súa municipalización de xeito urxente. O Pleno da Corporación insta a Mancomunidade do Morrazo a presentar un informe nun prazo dun mes relacionado cos traballos de limpeza e mantemento dos contenedores no termo municipal de Cangas e un plan de traballo neste ámbito para o vindeiro trimestre do ano. O Pleno da Corporación insta ao Goberno local a promover na Mancomunidade o cambio nos criterios de reparto do material de recollida, como contenedores, para que se teña en conta a aportación financeira do servicio e o tamaño da poboación. E sexto e último, o Pleno da Corporación insta ao Goberno local a defender estas propostas de acordo e promover a súa execución na Xunta de Goberno da Mancomunidade de Morrazo. Por agora, nada máis. Ben, abrimos entonces a primeira quenda. Señor Prieto. Ben. Bueno, nós somos conscientes que o que se votan son os puntos de acordo, pero os fondos da moción para nós, al menos, son importantes, ben? Entón, vale, pois está ben, e compartimos, ben, que a preocupación polo impacto económico que pode supoñer pois o incremento do canon de Sogama, pero é fundamental abordar a cuestión da xusticia social, non? É dicir, esta ordenanza di cousas que non son verdade, esta moción din cousas que non son verdade e nós temos a obriga de, en todo caso, facer a mención ou al menos indicar que non nos identifica. Ben? É dicir, a Lei 722 non é unha decisión arbitraria do Goberno Central, é unha obriga por parte de Europa que debemos cumplir todos. Ben? Si, tamén é certo que o Goberno Central puido haber implementado o imposto paulatinamente para que non se vexa reflexado no bolsillo de todos os cangueses e canguesas, e o que o fixo foi metelo a cuño e rápido, sin fondos para os concellos nin tempo para adaptarse, e que vai repercutir nos bolsillos das veciñas e dos veciños. Eso tamén é unha realidade. A normativa europea
busca reducir a incineración. E esta moción fala durante 3 folios sobre Sogama, que o que fai é incinerar. Entón, xustamente o contrario do que se busca na normativa. Que busca Europa neste caso? Por moito que nos calque unha taxa e nos doia no bolsillo. O que busca é xustamente premiar a quen recicla e coida o medio ambiente e que paguen os que non o fan. E ese é o fondo e o espírito desa normativa. E o problema témolo nós. Por qué? Porque tivemos 2 gobernos, tanto central como da Xunta, que foi incapaz de crearnos medidas para que despois non nos repercuta nos bolsillos dos veciños e das veciñas. O modelo de xestión actual de Sogama é todo o contrario á normativa europea e o que deberíamos querer todos para o noso planeta e para nós. Galicia, ademais, é un sistema de xestión máis cara que calquera das outras nosas comunidades. Por qué? Porque a Xunta de Galicia sempre premiou as subvencións a Sogama, que é unha empresa pública con dudoso capital, e non implementou outras medidas de reciclaxe como se está facendo neste intre en outros países a nivel europeo. Por iso vamos a pagar o pato, non é por outro motivo. Ben? Galicia necesita un sistema de xestión máis descentralizado. Non podemos limitar todo a incinerar, non podemos centralizar todo en Sogama, porque é xustamente o contrario o que nos está pedindo Europa. Tamén é certo, esta taxa non repercutiría da forma que vai repercutir nos nosos bolsillos se houbera existido unha coordinación entre as 3 administracións, entre todas elas. Somos responsables todos. Goberno central, Xunta de Galicia e posiblemente concellos. A mellor por non haberlles tirado pola orella antes, tanto unha administración como a outra. Non o vamos a discutir. Por parte da alternativa, estamos en contra do incremento da taxa do lixo a cargo da veciñanza, porque ao final sempre pagamos os mesmos. Estamos en contra do modelo de Sogama, porque non vamos a defender un modelo de incineración, porque o que queremos é un modelo de economía circular e así o defendemos moitas veces. Estamos en contra dunha lei ás carreiras, como fixo o Goberno Central, que nos supón un problema ás arcas municipais tamén e a veciñanza, porque non solamente vai ser as arcas os bolsillos dos veciños, sino que ademais tamén as arcas municipais, e estamos en contra, tamén é certo, do que falou últimamente na súa intervención, que é na situación na que nos atapamos co tema da mancomunidade, o arre ou xo. Aí, neso estamos conformes, levamos 2 anos, 4 anos, 8 anos, facendo diferentes informes, xa temos 3 informes, creo que está claro. Evidentemente o servicio vai sair máis caro do que o tiñamos, é máis que evidente xo que buscamos é reciclar e non incinerar, pero temos que darlle pa diante o sistema que de verdade creemos. E reiteramos, levamos 2 anos de goberno, solicitamos unha mesa de medio ambiente, falamos que isto era un tema bastante importante para poder convocar nesa mesa, e igual que no punto anterior levamos 2 anos sin convocarnos a mesa de sanidade, pois levamos 2 anos sin ter convocada nin siquiera a primeira mesa de medio ambiente. Queremos que un sitio idóneo para que nós, como Concello, deliberemos que modelo de xestión de residuos queremos, cara a onde vamos, e unha forma de intentar minimizar o dano que vai supoñer a taxa porque as administracións que temos por enriba non foron capaces de actuar en consecuencia. Bueno, sobre o punto número 1, que o imposto sobre vertedoiros que fixa a lei de chans contaminadas dimana directa de directivas europeas, concretamente do Plan de Acción para a Economía Circular, deseñado pola Comisión Europea baixo o lema Pechar o Círculo. Inclúe toda unha serie de propostas legislativas sobre residuos para reducir os depósitos en vertedoiros. Isto dio o preámbulo á Lei 6/2021, de 17 de febreiro, de residuos e chans contaminados, aprobado pola Xunta de Galicia. Efectivamente, o Goberno da Mancomunidade aposta pola reducción dos envíos a Sogama. Xa o está facendo e as cifras demóstrano. É a directriz básica do expediente que se está a perfilar. O imposto sobre os depósitos en vertedoiros non pode branquear o alto custo do tasazo de Sogama, derivada dunha xestión ineficiente, caciquil e despilfarradora e dun plan de residuos para Galicia fracasado, onde as entidades locais están abandonadas á súa sorte, tendo que buscar súas propias solucións, buscar un financiamento con recursos dos que carece.
Resulta inviable dita conxelación desta proposta irresponsable polo exposto anteriormente, ademais de ser ilegal, pois a legislación medioambiental manada a repercutir aos usuarios do servicio os custes, baixo o principio de quen contamina paga na súa proporción. O que o goberno do MCM pretende, sendo preocupación principal, é que os custes a repercutir sexan os menores posibles e que as cargas se fagan dun xeito totalmente equitativo. Dasa circunstancia de que esta comarca e o concello de Cangas, particularmente, sufre unha sobrepoboación nos meses de verano, cun alto nivel de residuos a recoller. A nova ordenanza procurará que os veciños non teñan que pagar o lixo dos de fora como sucede agora. As novas ordenanzas aprobadas polos concellos da provincia, algúns gobernados polo PP, estableceron tasas para vivenda de 140 a 150 euros. O expediente de contratación xa está moi avanzado, tendo previsto antes de 3 meses a súa aprobación. Trátase dun expediente moi complexo, onde se debe aprobar ao mesmo tempo, ademais do expediente do contrato, en sí un regulamento de servicio, unha nova ordenanza fiscal e un novo orzamento, que son competencia da Asamblea. Ademais, os técnicos están traballando de xeito continuado. Polo de agora, nada máis. Boa noite a todas e todos. Bueno, a min a verdade é que me sorprende moitísimo que sexa precisamente o Partido Popular que entraia esta moción a pleno. A verdade é que, primeiro, a Ponteareas, que goberna o Partido Popular, quen lle obrigou a subir esa taxa? Pregunto. Porque aquí obriga o BNG, en Ponteareas, que goberna o PP. E despois, quería deixar claro primeiro que a Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, o seu 49% é de Naturgy, unha empresa pública dependente da Xunta de Galicia. Xa aí creo que todo o discurso está ben claro. Pero bueno, a mí gustaríame aclarar un pouco de onde ven todo isto. No 2018, a Unión Europea decide facer modificacións na Directiva de Residuos, como acaban de comentar. Bueno, esta medida era para protexer, preservar e mellorar a calidade do medio ambiente, así como da saúde humana. Ainda que, bueno, iso o Partido Popular xa sabemos que moito non lle importa, tanto por Altri, polos eólicos ou pola propia sanidade pública. Pero, bueno, para a execución desta directiva europea, a que, por certo, o Partido Popular no Parlamento Europeo votou a favor, o Goberno do Estado crea unha lei estatal de residuos no 2022. É dicir, esta lei o que di é que se ti fas mal, multante. Entón, por que se estamos a favor no Parlamento Europeo dunha lei, despois estamos en contra de facela efectiva nas nosas autonomías? Non entendo, pero bueno. Quería dicir tamén que resulta que o Partido Popular, gobernando na Xunta, incumpriu absolutamente todas as directrices do Plan Estatal de Residuos e do Plan de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022. Vostedes, en lugar de levar a cabo medidas que inclúan, por exemplo, a construcción de 12 plantas de compostaxe e outras microplantas, optastes por unha deriva suicida de ampliación das instalacións de Sogama e de licitación de grandes contratos por valor de máis de 750 millóns de euros. Igual hoxe viñanos ben para que a veciñanza de Cangas non tivese que pagar isto. Pero, bueno, vamos a falar da mancomunidade, non? Entón, vamos a deixar claro porque a mancomunidade do Morrazo non funciona mellor a día de hoxe. Pois foi no 1995, que nos queda todos xa bastante lonxe, cando entrou a gobernar Eulosio López por primeira vez o Bloque Nacionalista Galego, en consonancia tamén con Bueu e Moaña, onde tamén gobernaba o BNG, decidiron adoptar medidas urxentes de aumento de contedores, recollida selectiva ou supresión da incineración. Porque xa de aquela, este tipo de prácticas completamente incontroladas provocaron perigos para a saúde pública, incluso a apertura dun expediente ao Concello de Bueu. Ademais diso, a Mancomunidade encargou un proxecto técnico moi prestixioso para a elaboración dun plano de tratamento de residuos sólidos urbanos e asimilables. Estes gobernos conseguiron no 1997 que a Unión Europea cofinanciase un proxecto por primeira vez na Galiza sobre este tipo de tratamento de residuos. Abordada a recollida separada en illas de 5 contedores distintos para posterior tratamento, reciclado, ademais de ser a evidente alternativa a Sogama.
Pero unha vez máis, a Xunta bloquea todo tipo de proxectos que melloran a vida das persoas. Nun primeiro momento retrasando a aprobación do estudo ambiental e retrasando ata que resulta que comeza a gobernar o Partido Popular en Cangas. Entón, o que fixo o alcalde no seu momento, en vez de construir este proxecto tan novedoso e que solucionaría tantos problemas, decidiu construir unha empacadora, é dicir, decidiu construir o que hoxe temos aquí. Claro, contando así a historia, igual cambia un pouco de que bando, ¿no? De quen é a culpa, quen botamos a culpa, de quen son as competencias, quen provocou este problema na mancomunidade. Polo de agora nada máis. Pecha o propoñente. Bueno, empezando polo final, señorita Val, lamento que non fixera un pouco máis de historia e referirase como se facía antes co liso, que enterrábanse nas veijas de cada un. Entonces, bueno, pois podía trasladar toda esa historia que lle contaron desde 1995 a un pouco máis atrás, ¿no? Cando se facía de outra forma, que igual é o que o Bloque Nacionalista Galego quere facer, volver a prehistoria e cada un nos fixéramos cargo do noso liso, ¿no? Pero a realidade é que dos 295 concellos que teñen a posibilidade de traballar con Sogama son 280 que están adheridos. Guste non lle guste, ese é o modelo que temos en Galicia. E nós non estamos en contra da directiva europea, que claro que están para cumprir as normas e as leis, claro, pero non é de obrigado cumprimento. Entón, polo que non é de obrigado cumprimento, hai países, lean se non están de acordo co que digo, leanlo ben. De os países que sí puseron en marcha, todos aceptaron as bonificacións que os seus gobernos centrais puseron o deron a diferentes comunidades autónomas para que sí repercutiran ou redujeran o imposto que está previsto aplicar. O goberno central deste país, o Partido Socialista, votado polo Bloque Nacionalista, cando lle peta, pois apoia, cando non sei o que está facendo, pero bueno, neste momento, cando lle peta, pois non deixa que a Xunta de Galicia abone ou aplique un desconto que sí, que estamos de acordo que hai que poñer en marcha, pero o que non entendo é que o propio goberno central se poña en contra de que que Sogama, que a Xunta de Galicia favorezca e reduzca esa bonificación. De todas formas, en Galicia hai outros modelos de xestión do liso, o da Concello da Coruña, o do Consorcio das Mariñas Coruñesas, que están adheridos 9 concellos, a de Mancomunidade de Serra do Barbanza, outros 9 concellos. Cal é a razón por que Cangas non se acolle a estes modelos alternativos se son mellores? Non sei se poden contestar a iso, pero creo que son varios anos que na Mancomunidade está gobernando o Bloque a través tanto de Bueu, de Moaña e agora o de Cangas. Isto non lle interesa poñer en marcha outro tipo de plans, seguimos en Sogama, non? Ben. Por que non se promove un propio de instalacións infrautilizadas mal mantidas da Portela? Porque, repito, cantos anos levan como responsables da Mancomunidade de Morrazo? Bastantes como para poder facer algo. Señores do Bloque Nacionalista Galego, lamento que non sexa o propio concelleiro de Medio Ambiente, debe ser o interés que lle provoca que non sexa o concelleiro de Medio Ambiente quen defenda esta moción, é esa señora Aval que se encargue, non sei se por... vai a ser a responsable de aplicar este imposto que ten agochado, ou polo menos non fai mención nel en ningún momento, pero veremos cando se poña en marcha esta aplicación de cando teñan que pagar esos 172 euros que se están pagando, dos 72 que se están pagando actualmente. Con respecto a señora Vitoria, non dudo a normativa, xa o dicen antes, pero non é obrigado a cumprimento. E non todos os países da comunidade están poñendo en marcha esta normativa. E por agora, nada máis.
Ben, non vou entrar no rifirrafe. Solamente vou facer mención de que para que todo o mundo poida entendelo, só existe un planeta no que podemos respirar e vivir, e por desgracia non estaremos para velo, pero como sigamos así nos vamos a cargar. E iso é a directriz, e esa é a obligación ou non obligación de cumplir a lei. E esa é unha realidade, ben? Entón, se en vez de estar botándonos a pelota uns a outros e yo soy máis guapo que tú, porque ás veces é que isto é o que parece esta corporación, temos que telo claro, é dicir, o que temos que loitar é por un sistema distinto ao que tiñamos, porque non funciona. E en algún momento, cando alguén se equivoca, non pasa nada a recoñecelo, porque no seu momento puido haber mecanismos ou sistemas que funcionasen e chega un momento que temos outra perspectiva do noso mundo e da nosa contorna e do que defendemos completamente distinto a fai 40 anos atrás e non pasa nada, porque tamén evolucionamos. Eu quero pensar que tamén evolucionamos. A ver se é que fomos nós os únicos que non fomos capaces de evolucionar, non? E nos equivocamos. Galiza se equivocou co modelo de Sogama. Está equivocada co modelo de Sogama. O goberno central chegou tarde e non mete un impuesto a caña e cartón que no fondo vamos a pagar todos como pringados. E fomos incapaces, como sempre, de ver o que están facendo outros países nórdicos que levan anos luz a nós, reciclando, e que a taxa para eles vai ser mínima, pero mínima. Por qué? Porque foron máis conscientes do que está a suceder con o noso planeta moitísimo antes e tomaron medidas moitísimo antes. E ademais, como neses países, e é verdad, porque sempre que nos vai o bolsillo cando realmente tomamos as decisións, pois neses países que foron enormemente intelixentes, o que reciclamos o volves cobrar no teu bolsillo, con lo cual recuperas e a xente a incentiva. Esa era a idea do contenedor marrón do Concello de Cangas. O problema foi cando tiras os contenedores e non explicas para que son, ni porque tiene unha tarjeta, ni porque tiene un candado, e non se abre la tapa. Ese é o gran problema. Ben, a xente hai que educala e os veciños hai que educalos porque evidentemente estamos nun proceso de transición. O que non podemos é non ver a realidade. Entón, o sistema de Sogama está obsoleto, al menos a alternativa non o vai defender. Nós sempre defenderemos unha economía circular que dista moito do que temos. Sempre existiron motivos, culpas e responsabilidades. Todo o mundo pasou polas diferentes corporacións. Ben, pois xa está, pero levamos anos proxectando un camiño e unha xestión dunha forma que está tardando en ser instaurada. Totalmente o defendemos. Ben, pero non é defendendo Sogama. É a equivocación máis grande que podemos ter. Hai que implementar outras medidas, co cual a alternativa é polo fondo desa moción pola que non a podemos apoiar, pero sí é certo que estamos de acordo con certos puntos da orden do día, co cual, en todo caso, o que faremos é absternos. Vai a intervir o Partido Socialista, non? Turno para o Venega. Bueno, a verdade é que non é de obrigado cumplimento. Bueno, ninguén o entende, pero bueno, non pasa nada. Eu o que propoño é que como ao goberno da Xunta de Galicia lle sobran tantos cartos que decide hai unhas semanas dicir que non a unha quita de débeda galega, tamén dicir que non a 22 millóns de euros destinados a escolas infantís. Entendo que hai cartos de sobra para facerse cargo deste problema medioambiental. Entón, por que teñen que pagar os veciños de Cangas isto? Que paga a Xunta, ten cartos de sobra. Ademais, é a súa competencia e ela que está facendo algo mal. Pero bueno, en conclusión, o que quería decir é deixen de mentir, por favor, deixen de bloquear os concellos co pago de competencias e servizos impropios, fáganse cargo das súas responsabilidades que teñen co pobo galego, non cos gobernos municipais, non co goberno de Cangas, nin co Bloque Nacionalista Galego. Deixen de facer demagoxia, de inventar relatos falsos, de crear bulos e póñanse a traballar tamén dende ali por uns servizos públicos de calidade que respeten as persoas e o noso medio ambiente. E senón que o Fondo Galego de Cooperación Local, do que tanto falan,
pois sexa realista e adaptado a cada concello. Paguen os conservatorios, as unidades de atención á drogodependencia, paguen o servizo de axuda no fogar, manteñan as súas estradas autonómicas como a de Aldán, rexeneren as rías, melloren a sanidade pública, a educación pública, reformen os colexios, traballen para o pobo de Cangas e non para os seus negocios como Sogama ou Naturgy. Pecha o propoñente. Pero que eso que é demagoxia o que acaba de facer agora ao final que non son capaz de entendela, señora Val, non son capaz de entendela, que é o que fixo nestes últimos 3 minutos de intervención. Perdón, señora Celi. Digo que non sei o que fixo agora. Que é o que non entende? Que non entende que as normativas son de obrigado cumprimento todas? Eu creo que debe volver entonces a volver a estudiarse todas as normativas, ou se non preguntarlle a algún dos teus compañeros que te explique. Que non entende? Que non entendeu da moción? Que non entendeu da moción que o Goberno Central non está deixando a Xunta que bonifique este incremento? Que é o que non entendeu da moción? O Goberno Central non está deixando a Xunta que bonifique isto. É o que os explico así sencillamente. Volvo a decir, se teño que explicarlo de outra forma. E despois... Pode explicalo todo ben que considere, sempre sin estar menospreciando a ninguén, nin facendo dobles xiros, nin insinuando que alguén do bando contrario non ten capacidade de comprensión. Hombre, claro, que demostrou unha hora que non ten capacidade, porque as normativas... Esa é a súa interpretación e é unha falta de respeto. Es que me dixo que non entendía eu. É unha falta de respeto. Aquí nadie está insinuando que usted non teña capacidade de comprensión. Outra cousa é que esteamos de acordo ou non. Entende? Isto non é unha verdade absoluta, é a súa interpretación sobre unha realidade. Como que non? Ele está dicindo que non entendeu un montón de cousas. Pero non, foi a primeira que dixo que non entendía. Foi a primeira, repito textualmente o que dixo, que é o que non entende, que é o que non entende. Claro que entendo, pero ela entende que as normativas non son todas de obrigado cumprimento. Explíquese vostede, explíquollo vostede. Son todas de obrigado cumprimento. Son de obrigado cumprimento. No, pero es que teño tono que teño tono. No, está usted insinuando cousas que non son de recibo. Doña Araceli, son de obrigado cumprimento todas as normativas que hai? Pregunto, vai responder? Hombre, claro, porque non vai responder porque seguro que sabe que non son todas de obrigado cumprimento. Pero bueno, refírome, vou a falar do Concello de Cangas. Que é o que fixo o BNG, o PSOE, a Esquerda Unida, que son os responsables que levan ano e medio, casi 2 anos neste Concello, que fixo con respecto ao liso neste Concello? Xa non vou máis atrás, pero como dixe antes, desde o 2015 son responsables o Bloque, son responsables durante 10 anos do liso destos 3 concellos, entre eles Cangas. Se non recorda, señora Araceli, o 29 de novembro de 2023, este grupo municipal presentou 3 mocións, as primeiras 3 mocións que pudimos presentar nesta legislatura, que foron a posta en marcha de escolas deportivas, o funcionamento deficiente da rede de saneamento e terceiro, o estado actual do servicio de recollida de liso. No primeiro pleno que pudimos aportar mocións. Elevamos xa desde aquela 15 meses e non se fixo nada. Non se fixo nada. Falan de Sogama, falan da comunidade. Non están facendo nada. Non están facendo nada. Ten que rematar o turno. Os veciños o que queren é saber que está facendo. Ten que rematar o turno. É saber que está facendo quedou clara a súa versión e a súa posición. Aparte de protestar polo Sogama, que é o que está facendo o grupo municipal, o Bloque Nacionalista Galego? Se pode responder, responde. Por suposto. De todas formas, nada máis. Estaba esperando que rematara. Moitas grazas. Esta moción que ven aquí, que ten cousas bastante sorprendentes e que aborda con cinismo moitas cuestións. Eu considero que aborda con cinismo e iso non é unha falta de respeto, é un adxetivo. Non ten por que ser despectivo. E eu estou falando da moción, non da persoa
Non estou falando do texto que pon aí. E lle vou a explicar por que é cínico. Vou explicar por que é cínico. Non estou falando de Xosé Luís, estou falando da súa argumentación. E isto... Non, perdoe, pero non, porque eu non estou descalificando a él. Continuo coa miña argumentación e lle explico por qué. Aparte de haber falsedades varias nos datos, que Loli sempre lle dice que hai que vir aquí moi documentado, e acusaban a comunidade dunha serie de cousas con cero datos, información, cero, absoluto. Non estou falando, Loli, isto non é un debate é o meu turno? Pois non hai alusión que nada, quer dicir, este é o turno, a alusión é que deixe de molestar, a alusión é que, por favor, deixe de interrumpir, a alusión é que deixe de interrumpir. Estou nomeando para que deixe de molestar e corrobora o secretario de que non lle corresponde. Está vostede faltando a orde, en realidade. Grazas. Vou a retomar porque senón non vamos a acabar con este punto. E verdadeiramente un punto moi importante sobre o que hai que aclarar varias cousas. Por exemplo, comentaba en un determinado momento que Cangas non ten o seu propio modelo, pois informolle que efectivamente Cangas, dende fai moito tempo, ten o seu propio modelo. Cangas ten agora mesmo unha planta de compostaxe que é exemplar e que prácticamente moi poucos concellos, por decir un par deles, teñen no resto do país. E iso é algo que se fixo gracias a iniciativas dos gobernos de esquerda, ni siquiera é un mérito que eu vou atribuir en exclusiva ao BNG. E agora, hoxe en día, nos están vindo a visitar incluso xente non só dende Galicia, sino dende outras partes do Estado español. Polo tanto, sí que temos un modelo propio que defendemos e estamos traballando a prol. E eses, non sei que comentario extraño fixo de que había como uns novos contedores marróns como para ver se mellora. Usted non está informado. É unha nova liña de feito que sacou Sogama, que é para facer compostaxe tamén. Non estou equivocada. Vamos, hombre. Hai unha nova liña de contedores que son os que se comentaba de se hubo uno, e hubo varias campañas de información para que a xente saiba como funcionan, e son para que a xente que vive no urbano poida tamén reciclar o orgánico e leválo a compostar a planta que ten Sogama en Vilanova. E consideramos que é o único paso que levan dado últimamente para mitigar a debacle de xestión que se leva facendo durante todos estes anos. Logo, o que sí que me parece moi cínico é estar botando pestes permanentemente sobre a calidade dun servizo que leva 20 anos sin subir o prezo, moito máis alá, sin falarse de tasazo de Sogama, Levamos 20 anos cobrando o mesmo e pretendemos renovar un parking de contenedores que só rondan os 3.000 a 1.000 euros por contenedor, conxelando a tasa que leva conxelada xa 20 anos. Home, será que ironizar, porque o de conxelar eu creo que quedou atrás fai moitísimo tempo. E se iso non é ser cínico, que baje Dios e lo vea. E logo, voulle dicir unha cousa, e vostede me dirá, porque estaba vostede dicindo que a dichosa cousa esta non era de cumplimento, non era de obrigado cumplimento. Bueno, pois pode ser que non. Porque, mira, outra cuestión que me chama moito a atención é que onde o Partido Popular está na oposición pretende que entremos en rebeldía, verdad? Pero onde gobernan, como en Pontareas, entonces aí sí que hai que subir a tasa. Aí sí que é obligatorio subir a tasa. E entonces, mira, isto é a campaña que publicou o Concello de Pontareas dicindo que estaban obrigados a subir a tasa. Pero en Cangas somos máis listos, ou non morrazo moito máis e vamos por libre, podemos facer o que nos dé a gana, incumplir as directivas que nos pete das narices. E vos lo explico porque, como ademais é algo que explicou un goberno do Partido Popular, non será sospeitoso de querer enganar ao público de Cangas por ninguna razón. E dide, por que nos sentimos na obriga de subir a tasa do lixo agora? Isto é, o leo, textual. Pois dice, para cumplir a Lei 7/2022 do 8 de abril, da que comentamos tantas veces, de residuos e chans contaminados para unha economía circular. Que significa isto? E por que agora? Porque, efectivamente, como xa se dixo antes, a lei dá un prazo de 3 anos, antes do 2035, non é unha decisión nosa, é unha obrigación imposta. Pois se é unha obrigación imposta xa, hai que comela. En Cangas igual. Ou nos en Cangas somos diferentes. É unha obrigación.
É unha obrigación. A mí me dá igual quen me obrigue, pero eu estou obrigada. Polo tanto, esta subida, por favor, non pare de molestar, esta subida é obrigatoria para cumplir a lei e evitar sancións. Pois en Cangas tamén queremos evitar sancións e ter un mellor servizo tamén. E para eso hai que ter unha taxa que permita financiar todo eso. E digo máis, para que se queden máis tranquilos. E isto son a información que me trasladan os técnicos da Mancomunidade, e que nos din que, efectivamente, o expediente de contratación, por sorte, está moi avanzado e que o tempo previsto da aprobación do expediente de contratación será de aproximadamente uns 3 meses. Co cal, en ese sentido, vexan que se está traballando arduamente para poder normalizar a situación, regularizala, que nos preocupa sobremaneira e que nos preocupa, como a todo o mundo, que o servicio sexa o máis eficaz posible. É a nosa prioridade absoluta. E cando fala de cifras, e decía que éramos, non sei quen era o máis caro, pois o meu dígolle que Ponteareas subiu o recibo urbano a 154 euros e o recibo do rural a 86. E hai un montón de concellos que están subindo as tasas porque, efectivamente, non queda máis remedio. Non vos vou a ler todos os concellos que así o fixeron, pero é algo que non fai o goberno nin a Mancomunidade porque nos apeteza explotar aquí os veciños e veciñas. Bueno, definitivamente a mañá xa non falo. En fin, non quería que me quedase nada máis atrás, pero bueno, comprendo que todos os outros argumentos verdadeiramente xa se expuxeron, pero o único que vou a decir é que, tendo en conta que efectivamente Sogama está xestionada pola Xunta, ven demostrando unha xestión irresponsable que non deixou de incinerar nos últimos 20 anos, porque esta directriz ten máis de 20 anos, por unha xestión que só velou, como de costumbre, polos intereses dos seus amigos das grandes eléctricas, neste caso Naturgy, e por unha total falta de vontade política para traballar a favor de calquera política sostible, inda que só fose para aforrarnos o pago das multas. Pero como pode explicarse unha conduta tan irresponsable? Isto é fácil de entender, cando finalmente o que sabemos é que non vai a pagar a Xunta, é que van a pagar os veciños e as veciñas de Cangas, porque efectivamente é ilegal, hai que trasladar, como a norma di, o coste ao veciño. O sea que eles queiman e nos pagamos. E non é certo, e eu non o digo por defender a Cangas, que neste caso somos bastante suficientes. O digo porque a maioría dos concellos están secuestrados por Sogama e non teñen capacidade de xestionar o lixo. E esa é a realidade. Os concellos son unhas víctimas da xestión da Xunta de Sogama. E agora sí podemos parar. Perdón, por alusións. Grazas. Irregular e con contrato ilegal dende fai 7 anos o goberno da Mancomunidade gobernado pola esquerda do BNG, por fin saquen un contrato. Pero é moi triste que nos teñamos que enterar por unha moción presentada por nós. Sendo vostede presidenta da Mancomunidade, non convocou ni unha soa asamblea para explicarnos esta situación. E solicitámola en varias ocasións. É moi triste. Ben, será informado debidamente na asamblea tamén, non se preocupe. Espero que antes, espero que ainda hai que aprobar o orzamento antes, así que non se preocupe que vai a ter ocasión. Isto non é un debate, xa, Pío. A moción rematou cumpridamente. Xa lle dixen que agradecida lle quedo, que lle acepto os agradecementos. Parece mentira, parece mentira, por alusións. Non, es que por alusións. O que me preocupa, por favor, é unha falta de a mí o que me preocupa, Araceli, é que o que me preocupa é o recibo que van a ter que pagar o veciño, é o recibo que vai pagar o veciño. Non, pero tamén interviu todo o que quiso. Pudo intervir vos, pudo intervir, en vez de señora Val, pudo intervir usted, que total explicou máis ahora. Pero preocúpame o recibo que vamos a ter que pagar. Corto o micro, si non. Ben, pasamos entonces a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Quero 10. Claro. Hai que volver a votar. Repetimos a votación. Votos en contra, abstención
Ben. A votos a favor, claro, perdón. Queda rexeitado. Claro. Chámolle como queira. Punto seguinte é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a modificación do imposto sobre o vehículo de tracción mecánica. Bueno, boas noites a todos. Vamos a deixar un pouco a tensión. Vamos a ver. Se presento unha moción cun objetivo claro: impulsar unha mobilidade máis sostible no Concello. Como saben, Cangas comprometeuse a reducir un 40% das súas emisións de CO2 antes do 2030. Para conseguilo é fundamental fomentar o uso dos vehículos non contaminantes, como é o eléctrico e o híbrido. Os propietarios que xa constan destes vehículos non contan con ningunha vantaxe fiscal, mentres que noutros municipios xa se aplican descontos no imposto da circulación. A lei permítenos aplicar unha bonificación de ata o 75% neste imposto para os vehículos menos contaminantes. Non queremos... Ata agora non se fixo nada ao respecto. De feito, no 2021, este pleno aprobou unha moción semellante e lamentablemente non se levou a cabo nunca. Eso é un pouco forte, vamos. Non queremos que isto nos convirta nunha costumbre. As decisións do pleno debe cumprirse. Por isto, propoñemos os seguintes acordos: modificar a ordenanza fiscal para incluir a bonificación do 75% no imposto de circulación para vehículos con etiqueta emisión cero. Instalar 5 puntos de recarga para vehículos eléctricos no noso concello, garantizando que haxa polo menos un en cada parroquia. Nada máis. Abrimos entón a primeira quenda. Bueno, a Alternativa presentou unha emenda a esta moción. Si existe un erro na nosa engádega do punto 1, ben, é certo que me trasladaban directamente, non se pode... O acordo que existe o punto 1 é unha bonificación que está marcada pola lei estatal e nós solicitábamos unha bonificación principalmente polas rendas das persoas. Queremos aclaralo. Para nós non se pode bonificar solamente por unha cuestión medioambiental, sino tamén por unha cuestión económica, e nos parecía discriminatorio a forma que ten a propia lei estatal, o teño que recalcar, e entón o que pedíamos no primer punto era que fose a bonificación ligada ás rendas. É certo que o vin agora e non se pode facer porque non se pode modificar xa a lei, pero en sustitución do párrafo do punto 1 que eu fixen de engádega, teño xa un borrador, xa me mandaron un borrador para sustituílo, vale? Entón sería así mesmo instar ao Goberno do Estado a reformar o marco legislativo vixente para que as entidades locais podan aplicar bonificacións no IVTM en función das rendas das persoas contribuintes co obxectivo de garantir unha transición ecolóxica xusta e sen discriminación social. Ben? E tamén engadimos un punto 3 nesta orden do día, que é estudar a creación dunha liña de axudas municipais ou incentivos fiscais dirixidos ás familias con baixos recursos económicos para a renovación de vehículos moi antigos e contaminantes, promovendo a adquisición de vehículos máis eficientes e accesibles económicamente, como poden ser coches de segunda man con etiqueta ambiental C ou vehículos compartidos como medida de transición cara a unha mobilidade sostible, social e xusta. Falado así como nos toca aquí, porque se supoñía que teníamos que falar se aceptábamos a emenda ou non, porque eso é o que facíamos antes, esperar que ellos non la aceptaran e despois defender a oposición, e agora isto xa non é así, pois non se entende moi ben. Pois explicamos. Desde a Alternativa consideramos discriminatorio que se aplique un 75% de bonificación nos vehículos eléctricos, porque hoxe en día, por desgracia, os vehículos eléctricos son carísimos e aínda co cual as persoas que teñan acceso a ese tipo de vehículos son persoas ou familias cunha renta relativamente alta. E o que estamos facendo isto é que bonificamos o imposto
as persoas con rentas máis altas e pola contra aquelas familias que por desgraza teñen un vehículo con máis de 20 anos que non o poden cambiar porque económicamente non poden facerse cargo, resulta que aún por encima de non poder cambiar o coche porque non teñen rendas, pois aún por encima lle clavamos o imposto completo porque contaminan. Ben, entón, o que se pedía nese caso era a bonificación por rentas, porque o que pode pagar e ten máis rendas ten que ser xusto que poidan pagar máis impostos, e aquelas familias e persoas que teñen menos rendas, pois por xustiza social deberían pagar menos impostos. É certo que a lei do Estado non nos permitiría meter a modificación do punto 1 tal como está a moción, por iso que decido facer o cambio que llevamos pedir ao Goberno Central que faga esa modificación. Ben? E reiteramos, é certo, por desgracia, temos dúas administracións, reiteramos, igual que co tema do lixo pode valer para aquí, que nos obligan, que nos trasladan aos concellos as responsabilidades moitas veces cara a nosa veciñanza, pero realmente somos a administración próxima, co cal é o normal que nos pensemos nesas persoas sen recursos, as cales estamos deixando de lado, as cales non estamos bonificando de ninguna forma e de alguna forma temos que buscar unha línea para que eles poidan ir desfacéndose deses vehículos que certamente contaminan máis, sin entrar nos últimos estudos dos híbridos e estas cousas que últimamente din que contaminan máis do que decían, vámoslo deixar de lado para bonificalos e para que eles tamén poidan ser partícipes deste tipo de bonificacións. Ben? Entón, digamos que esa emenda que nos presentamos, a línea vai un pouco por aí e quedamos a esperas de que nos confirmedes se vades a aceptar ou non a emenda que presentamos. Vades a aceptar a proposta? Sí, vale, que vamos a entender. Ben. O propoñente dice que acepta as emendas de alternativa dos veciños. Continuamos entón os turnos de... Imos a aceptar a moción. Gracias por aclarar antes da miña intervención o si se aceptaban ou non se aceptaban. Dito, sabendo agora que se vai aceptar, o Grupo Municipal do BNG vai apoiar a proposta. De feito, a vez anterior, que alude a moción do Partido Popular do ano 21, se non recordo mal, creo que foi unha iniciativa do BNG. Efectivamente. Compartimos a visión de alternativa respecto ao que nos preocupa incentivar, digamos, ou bonificar fiscalmente sin ter en conta o tema de progresividade fiscal, pero, por outro lado, xa no 2021, aínda así, presentamos unha moción neste sentido porque consideramos que os beneficios por cuestións de clima, digamos que compensaban ese problema e confiando evidentemente en que pouco a pouco os prezos baixen o suficiente como para que non supoña unha discriminación para as rendas baixas. Agardamos que nese sentido sexa canto antes. E aproveitando, pois xa que se propón a alteración da tasa da ordenanza fiscal no tema de imposto de vehículos de tracción mecánica, pois gustaríanos desde o Grupo Municipal do BNG pois propoñerlle ao resto dos grupos que estudiemos outras ordenanzas fiscais municipais que están sin tocar desde o ano 2013, creo recordar, e que en algúns casos son obsoletas, pura e simplemente porque contemplan cuestións que xa non teñen sentido hoxe en día, ou porque non contemplan cuestións que sí son importantes hoxe en día e noutros casos simplemente xa non teñen sentido en canto a súas cifras. Entón, propóñolles que pensemos nesa cuestión, que nos reunamos para debater sobre o tema das ordenanzas fiscais municipais e ver se podemos chegar a algún consenso nese sentido. Vou plantexar en este punto, en este momento, un pequeno receso porque eu quero aclarar cos grupos da corporación unha cuestión técnica que apuntan por aquí.
primeiras, habría que mirar se temos a competencia para asumir ese tipo de axudas, vale? É unha cuestión que habría que mirar máis profundamente. Isto, en todo caso, que é unha moción política que pon estudar a creación, vale? A pregunta é se o Concello quere facer unha bonificación de calquera tipo, se pode facer ou non se pode? As bonificacións veñen establecidas na lei, teñen que vir establecidas na lei. Sí, sí. Se o Concello Isto parece que é unha liña de axudas ou algo así, polo que estou mirando. Fora da lei estatal, se o Concello quere facer unha ordenanza municipal facendo unha bonificación, pódese facer ou non? Porque outros concellos están facendo. Esa é a pregunta. Claro, a tasa pela aquí. Teñen os concellos, según a Lei de Bases de Réxime Local, competencias en axudas e becas para estudios? Penso que non. Pois sí, eso creo. Sí, pois sería. Pero estamos a falar aquí de coches. Na Lei de Bases de Réxime Local non teñen esa competencia. Pero se pode facer. Pero estamos facendo os concellos. Liñas de axudas podes abrir para cada. Aquí o único que se pon é estudar a creación. Igual que cando se fixo no COVID no seu momento. Cando foi o COVID no seu momento, mirouse o tema, estudiouse o tema. E finalmente sacouse unha liña de axudas. Ningún concello ten competencia en becas de educación. En cambio, hai concellos que priman na educación. E non teñan competencia. Non é cuestión de competencia, é unha cuestión de vontade. Nada, volvo a repetir, é unha moción, a moción pon estudar a creación dunha liña de axudas. Non ten unha eficacia directa, vale? Non estou a falar disso, estou dicindo que non ten unha eficacia directa. Está claro, xa está, todo claro. Grazas. Ben, eu o decía simplemente para que non aprobemos algo que logo, pois, o mellor o Concello non ten capacidade ou non ten... Non estou falando da vontade, estou falando dunha cuestión competencial. Pero, bueno, como era algo que quería que debatísemos, queda fora da sesión do día, non pasa nada, retomamos e continuamos. Non se gravou? Non, claro, isto é un receso, home. Ben, continuamos coa sesión. Remataba a primeira quenda o propoñente. Pois nada, Victoria, se modificas o que xa acordamos, pois aceptamos a emenda. Sobre o tema de aprobar mocións antigas e agora non facer nada, pois iso deberíamos de ver, nada máis. Bueno, está ben que debatan todos e non lle pregunten a quen fixo a proposta, pero a mí me vale tamén. É dicir, pono claro, vamos ir ao importante e o que quero centrarme. Certamente no ano 2021 se aprobou unha moción moi parecida. Decir, e simplemente para que quede aí, que foi un tema que non quedou nun caixón, sino que sí que se intentou diferentes liñas para poder leválo a cabo e todo foron trabas e paus na roda, o teño que dicir así claro e transparente e quero que conste en acta, por eso estou dicindo no micro, e sei e me consta que non é fácil implementar o que se está a comentar, porque non soamente afecta a ordenanza fiscal, ben? O sea, se está a discutir unha palabra que pon estudiar, cando realmente no fondo existen outros problemas moito máis fondos para levar a cabo unha cuestión dese tipo. Entón, polo que a min respecta, era algo que quería deixar claro. Non foi algo, non era algo sinxelo, non foi algo sinxelo, e o chan que ten cangas ainda por encima é problemático, e, bueno, nós pedimos unha subvención para eso, tiñamola feita, a idea era poñer os puntos de carga pegado ao Concello para non ter problemas para chegar coa electricidade aos puntos, a ordenanza fiscal, a taxa que se marca, o cobro da electricidade, porque por encima non lla vamos dar gratis, costas non nos permitiu o chan, é dicir, é un suma e sigue de diferentes administracións, transición ecolóxica, é dicir, non é sinxelo. Eso non quere dicir que se teña que deixar de lado e que se ten que loitar por simplificar os trámites administrativos, como falábamos anteriormente, para poder leválo a cabo. Pero o que a min respecta, me parecía importante que vos lo deixáramos claro, non se deixou nun caixón, ben? Que ocorre? Que é certo que, como todos, evolucionamos
é o importante, sí que consideramos que se poden facer bonificacións. Sí que é certo que a lei nos permite a nivel municipal facer bonificacións por rentas, porque é moi distinto o que se está propoñendo por parte da alternativa, non? O que se pon por parte da alternativa son bonificacións ás familias do noso concello con baixas rendas, ás cuales se lles dá axudas. O estamos facendo no comedor escolar, o fixemos nos libros co COVID, o fixemos con material escolar en pleno COVID, en post-COVID, o facemos na ordenanza do lixo da mancomunidade, que levamos 4 anos bonificando esas taxas para que a xente pague menos con menos recursos, e hai xente que incluso non paga nada. É dicir, sí que o Concello ten competencias en certas cosas, principalmente cando se fala dos máis vulnerables. E este Concello ten en vigor moitas modificacións, co cual todas esas modificacións desas ordenanzas das que falamos antes e das que ten razón o concelleiro de que están moi obsoletas e que habría que haber modificando, estamos no século no que estamos, plantexándonos a situación que temos, pois son ordenanzas que todas elas requiren dunha parte de xusticia social que non tiñan naquela época. Todas elas, co cual desde a alternativa vamos deixar claro, vamos a meter a cuña da xustiza social en cada unha das ordenanzas que propoñades que veñan aquí e se modifiquen, porque xa non estamos no momento no que estábamos e os veciños e as veciñas teñen dereito aquí, sexamos desde o Concello e desde a corporación que intentemos arroupalos, principalmente aquelas familias que son menos vulnerables. Eu quero rematar con unha cousa que pensamos que os coches eléctricos ou híbridos son Ferraris ou custan moitísimo máis que un coche dos diésel ou gasolina. Pois non, estades equivocados. Deberíais de darlle unha volta, buscar información, porque, porque o coche máis vendido ahora mismo é un eléctrico, entón por algo será, nada máis. Moi ben, pois entonces, sen máis que engadir, votamos primeiro a aceptación da emenda e pasamos logo a votar a moción en sí. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a aceptación da emenda por unanimidade. Agora votamos a moción en sí. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada esta moción efectivamente por unanimidade. Pasamos á moción do Grupo Mixto sobre a consulta pública para a elaboración do Plan Estratégico de Comercio Local. Doulle paso á propoñente. Bueno, todos coincidimos que o noso comercio local é un dos piares fundamentais do noso tecido económico, pero nos últimos anos o sector enfróntase a desafíos que poñen en risco a súa sustentabilidade e a súa capacidade para competir. Por elo, nos orzamentos do ano 2024, a Alternativa dos Veciños presentou unha emenda para a creación dun plan estratégico de comercio, un plan dinamizador do comercio local como motor económico que se aprobou e se dotou cunha cuantía de 100.000 euros. E se levaría a cabo un plan dinamizador traballado no seno da Mesa de Comercio coa implicación de todos os sectores. Hoxe, 13 de febreiro, porque esta moción era do pleno anterior, aínda non nos reunimos ningunha soa vez para marcar as liñas estrategias para este plan, estamos no 2025, e se incumpriron os acordos plenarios acadados por unanimidade en abril do 24 e en xuño do 24 para levar a cabo o plan durante o ano 2024. Ademais, para a Alternativa ao Comercio de Proximidade non só un motor económico, senón que tamén contribúe á identidade e á vida do noso pobo. Mantén o dinamismo das nosas rúas, promove o trato cercano, reforza a comunidade e o consumo nos nosos produtos de proximidade. A desaparición progresiva deste mercado pode xerar un pobo menos vivo e menos social, polo que se fai fundamental garantizar a participación activa dos comerciantes, dos consumidores e outros axentes implicados para que a veciñanza teña moito que dicir. Por iso, propoñemos o seguinte acordo para o pleno deste Concello.
que se inicia a apertura dunha consulta pública para que se recollan propostas, inquietudes e necesidades que deben ser tidas en conta na elaboración do Plan Estratégico do Comercio Local. E 2, que se convoque de forma ordinaria a Mesa do Comercio como presentación das propostas para o plan. Que ibas a decir? Bueno, pois comezamos entón a primeira quenda. Intervería a señora Prieto, se considera, non? O Partido Socialista. Boas noites a todos e a todas outra vez. Por parte do Grupo Socialista imos, como non podía ser de outra maneira, a apoiar esta moción. Consideramos que o noso tecido, o comercio de proximidade é un motor moi importante para o noso pobo. Como exconcelleira no seu día de desenvolvemento apoiei e apoiarei sempre calquer plan que sea para dinamizar o noso tecido. Boa tarde a todas. Nos votaremos a favor desta moción presentada pola concelleira de Alternativa dos Veciños, xa que efectivamente o comercio local é a columna vertebral económica da nosa vila. Desde o Goberno damoslle valor á enorme cantidade de persoas que apostan polo negocio da proximidade, e é por iso que xa se levaron a cabo accións dinamizadoras do comercio local cangués. Convocamos mesas de comercio local, reunímonos con comerciantes, co comercio ambulante, coas persoas praceiras, coa hostalería e restauración. Escoitamos as súas demandas e, conxuntamente, realizamos actividades dinamizadoras do sector, de dinamización do sector. O Goberno involúcrase co comercio local. Véxanse as melloras xa realizadas e as que xa se están a realizar, por exemplo, na Praza de Abastos. Solicitouse un estudo para conseguir o selo de mercado de excelencia, estáse a traballar en acadar ese selo, estánse a realizar obras de melloras das instalacións, actualmente, están a piques de executarse cursos para a formación das persoas praceiras, estamos implicando no centenario a todos os sectores, tamén os da restauración e hostalería. Co comercio celebrouse no Nadal, a parte de reunións, o concurso de escaparates de Nadal. É dicir, o Goberno está a facer o seu traballo. Estamos elaborando un plan de comercio que, por suposto, será consensuado cos sectores. E por agora, máis nada. Boas noites de novo. A verdade que debemos vivir nunha realidade paralela aos demais. O noso compromiso coa rehabilitación deste sector é claro, e consideramos que a implicación activa de todos os axentes sociais, comerciantes e veciñanza é esencial para alcanzar o éxito no desenvolvemento de políticas que favorezcan o crecemento económico do municipio. Como xa presentamos no pleno de outubro do 2024, a nosa moción para rehabilitar o comercio local, as melloras fundamentais que defendemos desde o Partido Popular é a modernización das infraestructuras e o cuidado das rúas comerciais para que o comercio local prospere e, esencialmente, que as nosas zonas comerciais sexan atractivas, accesibles e ben mantidas. A mellora das infraestructuras viarias, a renovación das rúas e a mellora da sinalización son aspectos claves para xerar un entorno propicio para os negocios. As rúas deben estar limpas, ben iluminadas e coidadas nas súas condicións, porque un entorno ben coidado será unha maior experiencia para os consumidores e comerciantes, atraendo máis visitantes e creando un ambiente agradable para as compras. A limpeza e o bo estado das nosas rúas son aspectos fundamentais para dar unha boa imaxe ao noso municipio. As zonas comerciais deben ser espacios acolledores e seguros, nos que tanto os cangueses como os turistas se sintan cómodos e motivados a consumir nos comercios locais.
Unha correcta xestión da limpeza urbana e o mantenimento do espazo público son elementos vitais, cousa que carece Cangas neste momento. Tamén quero manifestar a nosa preocupación polo desinterese mostrado polo Goberno local na súa implementación do plan de dinamización que está a falar a concelleira do campo. A pesar de que este plan foi aprobado por unanimidade no Pleno e contou cunha dotación de 100.000 euros nos orzamentos do 2024, non se quere levar a cabo. A falta de acción e a inacción do Goberno está a frustrar os comerciantes locais. O Goberno debe asumir a súa responsabilidade, poñer en marcha o plan e traballar de maneira activa e colaborativa co sector comercial para que as propostas se asusten ás necesidades reais e non aos caprichos do Goberno. Polo de agora, nada máis. Ben. Un plan de dinamización acordado na Mesa de Comercio. Se fala de que se convocaron varias mesas do comercio, todas elas en 2 anos foron mesas do comercio extraordinarias para aprobar, todas elas foron mesas de comercio extraordinarias para aprobar líneas de subvencións que determinados asociacións de comerciantes do noso concello necesitan pasar pola Mesa de Comercio para aprobar as súas subvencións. Solicitamos e se acordou nunha única mesa por varias veces que nos reuníramos, se puxo incluso data para poder marcar as liñas dese plan, incluso a Alternativa nunha desas mesas propuxo algunhas cousas de sorlallo solamente para que de algunha vez nos marcáramos e se marcou unha data para falar dese plan de dinamización e non se cumpliu nin a data nin a posibilidade de poder aportar. Volvémolo a reiterar para que quede simplemente claro. Si se forma parte dun plan estratégico, ten que ser consensuado. Con nós, ninguén consensuou nada. Falamos dun plan estratégico nacido e madurado dentro da Mesa de Comercio. Non existiu tal convocatoria da Mesa de Comercio. Se pode justificar accións que nós non vimos. Os plans non son obras nin decisións unilaterais e moito menos improvisadas. Os plans é algo marcado cunha liña de actuación donde todos os sectores poidan participar e compartir. Eso non nos sucedeu, al menos, a Alternativa. Volvémolo a repetir, queremos que se faga un plan que non sexa improvisado, sen planificación, sen diálogo. Pedimos simplemente compartir co sector as súas enquedanzas, marcarles un calendario e traballar. Estamos falando que durante moitísimos anos o comercio careceu nunha axuda como a que neste momento conta nos orzamentos e o que non se pode facer é utilizar eses cartos para outras cousas e fins completamente distintos aos cales se creou e se acordou. Pedimos exclusivamente no seu momento e de forma reiterada en cada unha das mesas de comercio que se convocara para falar deste plan, que se nos propuxera, que nós faríamos achegas, nós e o sector, e non sucedeu. Hoxe, a día que estamos, en marzo, seguimos sin poder telo. Entón, o único que pedimos é que de verdade non soamente se apoie esta moción e saíamos todos aprobando esta moción de forma unánime. É dicir, aquí e en política hai que ser valente. É dicir, se non o van facer, non levanten a man. Ben, abrimos entón a segunda quenda. Señora Prieto. Sí, claro. Bueno, en quedanzas debeu de ser este ano. Volvo a repetir porque, bueno, hai cousas que escapanse da miña, creo que da miña competencia. Vamos a ver, creo que desde que se fixo o bono comercio no seu día, no 2020, que creo que o pode corroborar a señora Dolores Hermelo, que nunha mesa de comercio se dixo que, inda que non houvese partida, podíamos facer unha modificación de crédito para axudar o comercio. Dende o 2020, as mesas de comercio creo que foron, se non me equivoco, tamén simplemente para... non foron constantes, non se deron ideas como aquí se pide, cousa que me parece moi boa idea, non
non hubo un plan de dinamización, non se consultou, non hubo diálogo, ou sea, non se fixo absolutamente nada dende que se fixo o bono comercio. Creo que non me estou enganando. Non se consultou cos veciños e as veciñas dos comercios, dos bares, non se fixo absolutamente nada. Din que non hai diálogo, que non o ven, bueno, mellor porque non vivimos aquí para miralo, pode ser tamén. Entonces, que se fan cousas, sí, creo que o comercio está bastante contento, creo que os bares están bastante contentos. O que dixo o señor Iglesias, claro que se están facendo agora mesmo cousas neste pobo, claro que se está traballando arreo neste pobo. Queda moito? Sí, moitísimo por facer. Non, iso miras a leguas. Que está mellorando? Por suposto que sí. Bueno, o mellor os seus ollos non, os de outras persoas. Sí, estamos facendo todo o que podemos e desde aquí, desde logo, algo que quero facer é agradecer aos traballadores que teño en obras e servicios pola gran labor que agora mesmo están facendo nos colexios, nas calles, os sardineiros, porque están traballando para toda a veciñanza. Todas as reclamacións que les fan estamos intentando facer o máis breve posible. Polo de agora, nada máis. Turno para a voceira do NECA. Ben, eu simplemente quero volver a remarcar o último que dixen, de que estamos a elaborar un plan do comercio que será consensuado con todos os sectores. Como ben sabe, señora Portas, a aprobación dos orzamentos de 2024 non son así efectivos. Plimba, listo, xa, e eses 100.000 euros xa se poden empregar. Vostede sabe que ten experiencia como alcaldesa. Estamos en marzo do 2025. Pois será agora cando reciba a ver se é vostede quen se presenta e ven algunha mesa de comercio local. E por outra banda, en resposta ao concelleiro do Partido Popular, pareceume que insinuaba que era capricho do goberno, supoño que se refería ás obras que se están a realizar na praza, ou que é capricho do goberno pois calquera cousa que teña que ver coa praza de Abastos. Pois eu penso que é o motor fundamental desta vila, un deles. Entón, capricho do goberno non. Eu, cando entrei como concelleira, resulta que fun pola praza a coñecer as praceiras e a xente que traballaba ali. Resulta que o primeiro que me dixeron, caramba, a primeira vez que ven unha concelleira por aquí. Cando me reunín cos comerciantes, bueno, menos mal, a ver se en que entón facemos algo con Concello, porque ata o de agora, anos atrás, nunca se fixo nada. Non sei, despois resulta que esta concelleira que está aquí é a incompetente. Bueno, sigo vivindo nunha realidade paralela, totalmente, vamos. Facer unha mesa comercio para falar do centenario da praza e que non existan os praceiros, pois se non é impositivo falar de algo cando os responsables non están na reunión, pois bueno, será que eu estou confundido. Perdón. Conta o tempo, paro, como... Sí?
As mesas de comercio, vale? Aquí Vitoria di que había unha data proposta para falar do plan de dinamización. Desde o noso partido non tivemos ninguna constancia de unha posible data deste proceso. As mesas comercio que se realizaron, as que asistín eu, que levo 3, a maioría foron para tema de aprobar subvencións, simple e llanamente, como único punto do día. Entonces, se paseas por Cangas, a imaxen é deplorable, sinceramente, vamos. Obras, calles cortadas, edificios... Non, pero non hai que ir máis lonxe de onde está o estanco. Unhas escaleiras cortadas porque caen tal, o edificio de enfrente o mesmo. Entonces, podemos falar de situacións. A mellor para vos, iso é unha imaxen moderna, que motiva ao comercio local, a xente, os clientes, vale? Pero nós, desde o Partido Popular, podemos ter outra opinión, non? Consideramos que deberíamos, vale? O que deberíades, porque aí os que estades gobernando sodes vos, e poñerlle solución a todas estas inquedanzas que pasan no comercio, vale? E ao final, sigo pensando o mesmo. Temos calles onde os nosos maiores tropezan e caen, facéndose dano. Temos lugares que non están ben iluminados. E despois, falades de cousas que non son impositivas. Podemos falar da Praza de Abastos. Podemos falar de propostas de aparcamento na zona centro ou no casco vello, que están os comerciantes aínda sabendo como van a acceder ao casco vello cando se rematen as obras da Alameda Vicente. É que son cousas, é a verdade. Para min, vivimos nun mundo paralelo. Os que gobernan e os que estamos no outro lado. Entonces, nada, se temos a sorte de que se aprobe esta moción, que non quede en baleiro e que realmente se faga esa mesa comercio e que teñamos un plan de dinamización. Estou dentro do tempo ou estou fora, Araceli? Cumplín agora ben o tempo? Sí? Moi ben. Vitoria, tocache. Ben, xa non sei por onde empezar. Quero deixar claro no micro que incompetente chamouse a concelleira sola. Ninguén lle chamou. Eu non lle faltei absolutamente o respeto a ninguén. Non dixen, nin insinuei ten siquera de sorlallo esa palabra. Quero que quede claro, porque parece que despois... Dixen eu. Eu non fixen eso. A nosa moción vai na línea na que vai. Pero agora sí, eso de que cando vostede veña a unha mesa, sí que o quero deixar claro. A Alternativa dos Veciños ten representantes en cada unha das mesas, incluída na mesa de comercio, e as persoas que así designou a Asamblea de Alternativa dos Veciños asisten a esas mesas. Non necesita que Victoria Portas vaya a todas as mesas e teña control sobre a infraestructura. É dicir, confío totalmente nas persoas que Alternativa decidiu para as mesas de comercio, ben, que ademais constan nas actas, que, por certo, a última ni siquiera votamos e aprobamos, porque non contempla o que de verdade pasou nesa mesa, ben, e porque reiteramos, e concordo co que dixo anteriormente a persoa do Partido Popular que defende esta moción, de que foron todas extraordinarias e en ningún momento se falou desto porque non tivemos esa oportunidade. Entón, témolo que deixar claro. Ben, a concelleira tamén de Comercio acaba de decir que o día que entrou pola plaza, todas as placeiras e todos os comerciantes lle dixeron benvidos foches porque non hubo ninguna concelleira anterior. Hombre, eu chego a ser Sagrario Martínez, estaría ahora un poquito enfadada, a verdade, porque ela foi a concelleira anterior. Ben, é dicir, é así. Esa é a realidade. Entón, é unha pena que se diga iso, porque tamén se minte. Porque igual que defendo a uns, vou defender aos outros sempre e cando se teña razón. Cando non a ten, pois non a tes. E non a ten neste momento a concelleira de área. Ben, entramos no goberno no ano 2019 e tivemos un estado de alarma, porque ahora todo o mundo xa lle olvidou que pasamos un COVID pechados nestes concellos. Ben,
en febreiro do ano 2020. Febreiro do ano 2020, ben? Eu, persoalmente, fun á Praza de Abastos, por exemplo, fixemos os permisos especiais para que a hostelería de outros concellos distintos aos de Cangas que fan a compra no mercado de Abastos, e iso nos supuxo conseguir permisos por parte dos Sergas para que esa xente se pudera mover de concello e facer a compra no noso comercio para que non se mirara danado, eses movimentos os fixemos nós. Despois, para que puderan ter as PCRs cando non as tiña ninguén, non sendo traballadoras do Concello, que non o son, porque son persoas autónomas que solamente a infraestructura, o edificio do mercado é municipal e aínda así coñecendo os problemas que eles puidan ter e coa campaña de Navidad encima e con perdido económicamente todo un ano, ben, foi o Concello de Cangas, ben, as que se moveron para que elas puderan ter as PCRs. E persoalmente, e o digo persoalmente porque así foi, eu fun a recadar o nome e o teléfono de cada unha delas. Ben, se fixo arreglo da praza, se fixo arreglo da praza fora da contaminación que supoñía na praza. Para cumplilos, por favor. Aquí solo se me corta a mí. É que é unha cousa escandalosa. Con diferencia, carai. Eres a que se pasa máis con diferencia, perdoa. Sí, tedes razón. Fago por gusto, non é plato de gusto cortar a ninguén. Estaba fora de sesión. Ben, vamos a votar a moción, por favor. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Aguantade aí. Queda aprobado por unanimidade. Se non, non sai. Logo me botan a bronca. Xa está. Queda aprobado por unanimidade. Vamos á última moción da orde do día de hoxe, que é a moción do BNG sobre a mellora das estradas autonómicas do Concello de Cangas. Doulle palabra ao grupo. Gracias. Bueno, creo que xa é a última, me parece que vimos ir acabando, non me quero estender moito, pero vou na facer rápido. Empezarei dando algunhas localizacións. PO 551, a Madalena Ximeu, prioridade alta. PO 315, Treito Rozavales ata a Espiñeira, prioridade alta. 315 outra vez, Treito do Cunchido, prioridade alta. 315 de novo, Treito San Cibrán a Vilariño, prioridade alta. 551, Treito a Portela, prioridade media. PO 551 outra vez, desde a Portela a Madalena, prioridade media. PO 551 outra vez, desde Cangas a Pedreira, prioridade media. 315, Treito Gandón a Rozavales, prioridade media. PO 315, desde as Piñeiras a San Cibrán, prioridade media. 315 de novo, desde Vilariño a Limens, prioridade media. 315 tamén, desde Daro a Cangas, prioridade media. Cangas é o concello da provincia con máis tramos de estradas de titularidade autonómica incluídas nesta listaxe oficial da Axencia Galega de Infraestructuras para obras de mellora desas viais. E, curiosamente, cando se van facendo as obras de todas estas estradas de titularidade autonómica, cando chegan á fronteira do Concello de Cangas, páranse. Faise desde Marín, Bueu, chega a Portela, párase. Vilaboa, Moaña, chegamos a Cangas, párase. É curioso. Non debe ser, non debe ter nada que ver, me parece, con que goberne o BNG en Cangas, porque evidentemente hai concellos dos que nomeei nos que goberna o BNG e fanse as obras. O sea, que o mellor é que desde a Xunta de Galicia ten algún problema específico con este concello, non o sei, o mellor poderán aclarar en algún momento desde a propia Axencia Galega de Infraestructuras cando nos volvan dar a cita anulada hai un mes e algo, que estamos esperando aínda que nos la volvan dar. Supoño que ten moito, o novo delegado ten unha xenda moi apretada. Entón, o que queremos trasladar desde o BNG con esta moción é este manifesto
como dicilo, o incumprimento que é o que poño aquí na proposta, pero tamén esta discriminación evidente co Concello de Cangas, que deberá ter algún tipo de explicación. E vai sendo hora que o pleno do Concello, que representa a todos os veciños e veciñas, exprese como mínimo o rexeitamento e incumprimento das propias prioridades marcadas pola Xunta de Galicia. E, en segundo lugar, que nos dean de unha vez outra cita para falar de todas estas cuestións e de outras que atinxen a problemas nas estradas de titularidade autonómica e que levamos moito tempo demandando que se atendan. Evidentemente, non parecen ter demasiado interés, como xa non só por non darnos a cita, sino simplemente porque a última vez que anunciaron que iban facer algo, resulta que van facer é as rotondas de Cangas. Moi ben, o sea, o resto dos concellos arranxamos as infraestructuras realmente e facemos obras de importancia e en Cangas vamos a arranxar as rotondas. Vale, unha vez máis. Pois vai sendo hora de que este Concello Pleno, que representa a todos, e yo digo aos que están aí enfrente, desde o Partido Popular, que representan tamén os veciños e veciñas de Cangas, mandemos unha mensaxe clara de que é necesario e urxente que a Xunta de Galicia invirta nas estradas de titularidade autonómica deste Concello. Por agora, nada máis. Abrimos entón o primeiro turno. Señora Prieto. Señora Portas. Partido Popular. Sí, boas tardes a todos. Nesta primeira miña intervención gustaríame realizar e analizar e matizar a moción que trae hoxe aquí o BNG. Dende sempre, como todas as cousas, todo é mellorable. Recentemente, a ASI, como comentou o señor concelleiro, a Axencia Galega de Infraestructuras anunciou a reposición do firmes das 3 rotondas de Cangas, unha reposición que será o 100% de toda a superficie desa rotonda e os tramos iniciais con esas bifurcacións e máis as saídas. Actuacións que contempla o fresado do pavimento actual, limpeza, saneado, a reposición do firme aglomerado e posterior pintado. Isto é unha reposición en total, un traballo ben feito, non é un parche como intenta menospreciar nesta moción. Para o Partido Popular, calquer tipo de inversión e mellora que se faga e que poida percibir Cangas, benvida sea. Exemplo de parches, os que nomea nesta moción, son os que fai este goberno e a concesionaria de Aqualia, cando os fai. Cunha amplia gama de exemplos por calquera rúa do Concello. Como dixen antes, todo que sexa mellorable, ou todo que sexa é mellorable, benvido sexa. Existe un calendario de actuacións establecida na contratación das obras según o concurso público de todas estas carreteras autonómicas, e como calquera obra pública, existe unha data de inicio e unha data de fin, o cal terá que cumprir esa empresa adxudicataria. Falan de discriminación, cando se ve que as obras rematan sempre no límite do término municipal de Cangas. Esta teoría conspiranoica podía ter sentido se en Moaña e Bueu gobernar o Partido Popular, pero en Moaña e Bueu dende fai anos xa goberna o BNG. Se o BNG de Moaña e Bueu son capaces de ter xuntanzas coa ASI, facer aceras, melloras nas autoestradas, será porque o xestionan ben, será porque traballan. Feitos que tira por terra esa teoría conspiranoica do goberno de Cangas, ou sinceramente ao mellor son excusas de mal pagador ante os veciños que ven que este goberno non fai nada. Podía ser. Unha moción, para min, feita pola incompetencia e falta de traballo. Cangas e os seus veciños pensamos que despois do goberno da señora Victoria Portas non podería ir peor, pero como di o refrán, outros vendrán que buenos te harán. Coa mesma sincera e propia opinión, visto e como está Cangas, parálise total, sen proxectos de futuro, desmantelación dos servicios de praias, sin pesón, sin inventarios, sin PEMUS, etc. E tendo gastando 3 millóns de euros máis en presuposto, para min, sodes o peor goberno, e para moitos veciños, sodes o peor goberno que pasou por este Concello. Eso sí, xogan
xogan cunha modificación puntual que definía de pelotazo anterior BNG e, como sale nos medios de comunicación recientemente, trafican a escondidas con a banca por Masó. Levan 2 anos, póñanse a traballar, empecen a arranxar as súas propias carreteras, esas sí que son unha verdadeira pena pos cartos de rodaxe que pagamos todos os cangueses. Nada máis. Bueno, está claro que para non falar do problema que se trae aquí con esta moción, que son as estradas da Xunta, falamos de calquera outra cousa. E facemos un listado maravilloso de todos os problemas que ten Cangas, que son moitos, evidentemente, pero o das estradas, que é o que do que trata a moción, ese deixámoslo a un lado. Moi ben, perfecto. Totus revolutum, e en todo este lío, pois, despistamos e xa non aparecen o das estradas. Perfecto, maravilloso. E utilizou vostede ao mesmo argumento que utilicei eu. En outros concellos goberna o BNG, o sea que non deben ter ningún tipo de problema co BNG, efectivamente non é unha conspiranoia co BNG, o que eu defendía. Algún problema teñen que ter con Cangas en concreto, nada que ver co BNG. Entonces non é unha conspiranoia nese sentido. Alégrame que o compartamos. E a incompetencia que di vostede sobre non ser capaces de xestionar coa AXI, para iso, unha vez máis, repito, yo fixeno antes na introducción, teremos que ter esa reunión que nos eliminaron da axenda e seguimos esperando un mes e pico despois a que nos la volvan poñer, a pesar das insistencias. Abriríamos a segunda quenda. 3 minutos. Señora Prieto. Señora Portas. Ben, eu non teño a piel tan fina, o considero unha retranca, vale, concelleiro do Partido Popular. Non sei xa por onde tocar, porque a estas alturas da noite e dado o pleno de hoxe, a verdade é que, bueno, é evidente que os viais de titularidade autonómica están mal. Punto. Igual que están mal o resto dos viais, Deputación, Concello e demais cuestións, non? É certo que é sorprendente que en 2 anos, e eu recoñezo que eu non tuven un gran amor ou non tuvemos unha gran feeling, eu e a concelleira daquel momento da AXI, pero sí que al menos eu máis ela nos reunimos 3 veces en 2 anos. E o que conseguimos, bueno, pois arreglos na Pedreira e en Santo Domingo, porque sí que existía un punto conflictivo de accidentes, sí que se resolveu tamén o punto de accidentes de Aldán, e sí que é certo que se hai algo que eu voto de menos e que sigo sin entender porque non se fixo, e eu teño que decir, porque sí que yo insistín en cada unha desas xuntanzas que tivemos, é porque existindo un plan estratégico de senda peonil do Morrazo, resulta que o único que non ten a senda peonil é Cangas, e esa é unha realidade, non se fixo por Bueu, se fixo por Moaña, se está facendo por Vilaboa, e, bueno, se fixo anteriormente por Marín, e é certo que a resposta que ela me dou naquel momento e aquel día foi exactamente, bueno, pois nalgún sitio temos que parar. E recoñezo porque me quedou enormemente grabado esa frase, non? Pero, bueno, tamén é ben certo que non outras administracións se están portando exactamente igual. A Deputación está exactamente na mesma situación durante tempo e tempo, donde non se fixeron cargo dos seus viais e donde tiñamos que asinar convenios, donde tiñamos que asumir os concellos as responsabilidades que podían supoñer naquel momento da Deputación. Pero eso non vale para que tiremos balóns fora e non recoñezamos que certamente a Xunta e en este caso a AXI, que nos cruza por todos os sitios do Concello de Cangas, sí que tivera un poquinho en consideración. Eu, a estas horas, e sendo a última moción do último do día, o único que podo facer é ofrecerlles á corporación, se queren, que medie para que lles lean a reunión. Porque é a verdade que xa digo, non tiven enormemente feeling coa concelleira de AXI en aquel momento, pero, bueno, invitoume a reunións, o sea, podo intentalo, non teño problema ningún, me gusta a conciliación, a verdade.
Bueno, aquí todos somos salvadores de todo. Todos tenemos moitos contactos. Pois eu sí que vou a decir que é verdade que non tive unha oportunidade de reunirme ca concelleira, ou concelleiro neste caso, pero sí que é verdade que eu, por mediación do correo electrónico, sí que é verdade que me reunín en varias ocasións co ingeniero da AXI, o cal tamén é verdade que lle quero agradecer a súa eficiencia, neste caso, en varios aspectos. Bueno, o mellor, como foi a auga levada, como foi na zona do líder, pero tamén vou a decir unha cousa, eu creo que non é o que lle molesta é quen goberna, sino que o Partido Popular perdera a anterior legislatura por 27 votos. Creo que o mellor é iso, porque cando fomos a desbrozar, se desbrozou a Madalena, pedímoslo, é verdade que se desbrozou, que yo agradecimos, pero cando lle dixemos que fora a desbrozar a carreteira de Aldán, non estaba tan mal, hasta dentro de 6 meses. Gustaríame saber que pensan os veciños e as veciñas de Aldán, porque igual pensan que como non goberna o Partido Popular, pois que se teñen que sentir abandonados. Entonces, paréceme tan increíble como que a nós nos den 200.000 euros, a Moaña 600.000 e a 400 a Bueu. Claro, tendo unha parlamentaria como temos, eu esperaba como mínimo que o millón 200 destes tres, como xa fixeron tanto nos outros concellos, que fora para Cangas. Pero bueno, parece que isto tampouco resulta moito ter unha parlamentaria de Cangas na Xunta. O mellor, se nos aplicáramos un pouquiño máis, Cangas melloraría, sin ter que ser vostede alcaldesa, claramente. Polo de agora nada máis. Nada, caralho. Encima vais. Menudo respeto. Cando vene? Porque se vai. Todas esas preguntas que están formulándose entre vos, podía delas autopreguntalas, non? Por que os concellos de Moaña, Bueu, sendo do Bloques, PSOEs, etc., eles sí son capaces de xestionar e traballar e traer cousas, e vos non? O mellor é un problema de aceite, e na bisagra. Como dixen na miña primeira intervención, todo é mellorable, e cantas máis inversións de calquera administración veñan para Cangas, mellor. Hai certo revuelo na súa administración. Na súa moción fala dunha situación desastrosa de todas as estradas. Vou a poñer uns exemplos, por si é o que se refería a eso. Ramal de Paraíso, Toseira, Alcalde Pancho Iroa, Romarigo, Calle Noria, Estrada da Choupana, Cunchido, Menduiña, Bacelar, Piñeiro de Darbo, a Madalena, etc. Pero certo que todas estas estradas e outras moitas que me quedaron atrás, para non aburrilos os veciños, porque a ustedes sí que debería de poñelo en bucle, estradas que sufrimos todos os veciños son de titularidade municipal. Para algún sempre é máis fácil ver a palla en ojo ajeno e non a viga no propio. Está ben que canto máis veña para Cangas, e sigo insistindo, mellor, pero ustedes aplíquense, bótenlle, como lle dicen antes, aceite a bisagra, traballan, xestionen, reparen tamén as súas carreteras e como piden aquí, non poñan parches, asfáltenas todiñas. E, por certo, aínda que teñen 3 millóns máis de euros no presuposto, as únicas obras e inversións que se están facendo ahora mismo en Cangas son con cartos da Diputación e da Xunta de Galicia. Pero, como dicen antes, cantos máis inversións veñan, mellor que mellor. Sobre as propostas desta moción, lóxicamente que non estamos de acordo, xa que no primer punto falan de incumprimento. E non existe tal incumprimento. Se está a facer seguindo os templos e plazos establecidos no cronograma de contratación pública establecidos nas obras. E no punto 2 piden que o reciba a ASI. Para iso está o teléfono, a solicitud de registradas, e sempre lles queda o comodín, que é falar co BNG de Moaña e Bueu, que lles poden ensinar. Por agora, nada máis, e votaremos en contra. Gracias. Vamos a ver. Para ir rematando. Aquí o problema
non é que non saibamos expresar as nosas solicitudes ou que non teñamos claras as cousas que queremos que faga a AXI en Cangas ou que non poidamos, que non exixamos ese cumprimento. O problema é que o interlocutor non está ao outro lado da liña. Ese é o problema. Ese é o problema, non, claro. Ata o punto de que a última vez Por favor, non interrumpas. A última vez foi anulada a cita cando xa estábamos no sitio. Claro. Mala suerte, sí, pura mala suerte, porque surdiulle outra cousa en Vigo e non puido facer. E, mentras tanto, supoño que xa deixou de ser prioritario Cangas. Nese sentido, agradezo que a concellera de Alternativa conte a súa experiencia nese caso e como, polo que parece, si a recibían, pero non lle facían moito caso que digamos tampouco. E, ademais, eso que explicou sobre a excusa que lle deron porque se paraba no alto da Portela, eso xa de traca. Claro, ao final, si vamos ter finalmente a reunión coa AXI e esa vai ser a resposta que nos dean, pues mira, ir a perder o tempo, sinceramente. Claro. Entonces, espero que non sexa así. Nos iremos, en canto nos conven outra vez, iremos con unha actitude positiva de exixir o que entendemos que é xusto para Cangas e que vostede mismo di que é xusto para Cangas, vale? Que non entendo entón por que non votan a favor, e esperemos que non pedimos que o fagan todo, do listado que lín antes non pedimos que o ano que ven este todo isto feito. O que non entendemos, para empezar, é cales son os criterios polos que se fai ese cronograma do que vostede falou. Porque se os criterios son as puntuacións que marca a propia AXI, deberíamos estar bastante máis arriba nese cronograma. E non estamos. Algún outro criterio haberá que non é público. E me gustaría saber cal é. Entón, e en canto ao resto dos viais que non son de titularidade autonómica, ten toda a razón vostede. E da mesma maneira, a nosa intención é, cos de titularidade municipal, ir arranxándoos, evidentemente. Tampouco, creo, igual que digo, que non se lle pode exixir a Xunta que os arranxe todos dunha vez, tampouco a nós se nos pode exixir que os arranxemos todos dunha vez. E o mesmo a Diputación. E todos teremos que ir arranxando os problemas dos viais deste Concello, cada un os da súa competencia. Pero o que non pode ser é que paremos na fronteira, porque non nos interesa isto. Gracias. Moi ben, xa non me queda vos. Chegamos ao último punto da orde do día. Co fío de vos que me queda, vou decir que quen ten que xestionar os viais da Xunta é a Xunta, a propia palabra o di, con eso queda dito todo. E se logo a nosa deputada dice que é mala sorte, bueno, pois esa será a vontade, tenemos que aceptalo como unha especie de mal karma que nos caeu. En fin, non digo nada máis, pasamos a votar o punto. Votos en contra? Votos en contra, abstencións e votos a favor. Sí, queda aprobado con 11 votos a favor. Temos a disposición dos concelleiros e concelleiras as dacións de contas, como normalmente, e pasaríamos o turno de robos e preguntas. Sí. Isabel? Bueno, teño unhas cuantas preguntas. No pleno de outubro de 2023, esta concelleira trouxe a este pleno unha moción que era que no punto 1 pedíamos facer un estudio da rede dos semáforos actuais que ten o Concello para poder adaptarlos aos dispositivos e ao novo sistema acústico e aos pavimentos táctiles. No punto 2, que se activaran os dispositivos que xa están instalados e dar prioridade á señal sonora da calle Noria para a súa periculosidade. Esta moción foi aprobada, entón o que eu pido é que me digan cando teñen pensado cumplir esta moción.
No, por escrito, por favor. A segunda pregunta é que a Asociación de Veciños Nós, ademais de algún particular, presentou sendas denuncias porque un veciño da baixada do Palomar, donde está a carretera a baixada de a Magdalena Herbella, a carretera, a baixada hacia o Palomar, hai unha cesión, unha urbanización de terrenos po cierre dunha finca. Sabemos que hai abertos sendos expedientes, pero queremos que nos digan os veciños cando se vai a repoñer a legalidade desta obra de urbanismo, de urbanización. Outra pregunta é que sabemos que o mes, por o que nos transmitiron os veciños de Nerga, que houve unha reunión entre Costas do Estado e membros do Concello de Cangas, deste goberno, en Nerga, que parece que van a ampliar a duna e que van a retirar os aparcamientos. Entonces, queríamos saber cal vai ser un pouco a alternativa a esa eliminación dos aparcamientos, porque os veciños de Nerga están bastante preocupados por este tema. A última pregunta é: quixéramos que nos proporcionaran o informe da salud dos árboles que cortaron en Méndez Núñez, e se teñen pensado repoñelos, se teñen partida para repoñelos, xa que todos somos moi ecologistas e os árboles son necesarios en particular para o verán. Se nos poden facilitar o dato de cando vai a ser eses árboles repostos, se vai a ser antes ou despois do próximo verán. Nada máis. Ben, comunico que os concelleiros e concelleiras teñen a liberdade de escoller a maneira na que responden. Por lo tanto, aqueles concelleiros que queren responder agora por oral poden facelo. Non sei se Pili, penso que tiña información sobre os semáforos. Se alguén quere responder agora... Bueno, pero quero decir que os saibades, que se queredes podedes dar a resposta por oral. Non hai problema ningún. Eu aproveito, sí, para decirlle o tema da saúde dos árbores de Méndez Núñez, que, basicamente, as árbores de Méndez Núñez, as que quedaban, estaban literalmente mortas. Se verificou cos técnicos do Obradoiro, que, como sabes, son de forestal. Había algún que estaba xa moi ferido, que estaba morrendo, pero xa en un momento final. Efectivamente, se contempla... Si non tiña, evidentemente, cando se tala unha árbore, e eu digo completamente en serio, que chegar a ter unha árbore adulta leva moitos anos de crecemento e agora tens que comprar un exemplar que mede, alcance o tamaño, cando se prescinde de algún árbore porque supón algún tipo de perigo. Ten a base podrida ou directamente morreu, como era neste caso. Foi o que recomendaron os técnicos. E se se vai a repoñer, está contemplado a mesma especie de árbores que estaba, que ademais eran especialmente bonitos para o meu gusto. Contemplo que se faga ao largo deste ano, pero non podo dicirche agora mesmo o período exacto. Pero si será antes do verán do ano que ven. Vale. Sí. En primeiro lugar, gustaríame facer un rogo, que ademais creo que cadra perfectamente co día de hoxe, que lle nomeamos ese recanto a Ignacio Cerviño, e que na placa que está situada na fonte de Santiago Apóstolo se lle dá a autoría non a Ignacio Cerviño, senón a José Cerviño, o cal insiste nese debate dos dous Cerviños, pero que ademais, no caso da fonte de Santiago Apóstolo, hai datos que sinalan a súa autoría de Ignacio Cerviño, sendo alcalde deste concello don Manuel Sequeiros Matos. É un rogo. E logo, preguntas, eu quixera preguntar se hai coñecemento de algún achado arqueolóxico na Rúa Estrela, nas obras que están a levar na Rúa Estrela. Sí que, bueno, contéstoche porque na reunión que mantuvemos cos veciños da Rúa Estrela, sí que é certo que unha das veciñas nos comentaba que tiña un coñecido que había encontrado como unha pequena cruz que estaba, bueno, bastante rota e que quen tiña constancia diso era Camaño.
Entonces, tanto a arquitecta Mabel como eu pusémonos en contacto con el e vamos a mirala porque, se é así, podemos poñela na Rúa Estrela onde estaba. Perdón. Non me refería a ese cruceiro apareceu no ano 80 e pico, fun eu quen falei de feito cos veciños da Rúa Estrela porque xa existiu un plan para a súa reposición. Referíame a si nestas obras teñen coñecemento da aparición de algún, bueno, pois eu sí que teño coñecemento da aparición de algún achado arqueolóxico, está ali guardado e que, polo que veixo, se non teñen coñecemento, entendo que non se deu parte a Patrimonio de Galicia. Vale. Ben, outra pregunta, quixera saber se temos por fin algunha data da apertura do paseo de Ogea, onde as naves, que se falou en reiteradas ocasións dun proxecto, etcétera, etcétera, se xa temos algunha data de apertura, está pronto o estío, seguimos anos e anos, non sei se temos datas, se temos proxectos, se temos algo. Agora mesmo para eso non temos data. Non temos resposta. Vale. Non temos data, resposta. Non temos data, vale. Que non temos data. Despois, xa por último pola miña parte, constame que hai un cable que xa leva varios meses rozando o cruceiro do Lameiro. Espero que o Concello polo menos busque a quen pertence e que faga o seu labor para evitar danos futuros nese cruceiro. Bueno, por desgracia, vou a iniciar unha fase periódica de solicitar o mismo rogo en todos os plenos en base sobre todo o que dixo o concelleiro Iglesias de que traíaos unha moción porque o Concello pleno é soberano. Pois voulle lembrar, hai deceas de mocións aprobadas que non lle fan nin puñetero caso, que non as levan a cabo, e se o Concello é soberano para as súas mocións, o Concello é soberano para todas e cada unha das mocións que aproba esta corporación. Entón, rogo que se cumplan e se fagan cumprir todas as mocións aprobadas. Gusten ou non nos gusten. E saben que son bastantes. E hoxe aprobáronse varias mocións que na cabeza de vostedes está claro que non teñen interese ningún en cumprilas. Pero vamos a seguir insistindo. Somos pesados e seguiremos insistindo para que o Concello pleno, como ben decía vostede, pese máis que o goberno. En segundo lugar, quero facer unha pregunta e quero ir por escrito á alcaldesa, porque quen ten que responder os rogos e preguntas é a alcaldesa. No día de Nantronte, creo que foi, ou onte, perdón, saliu unha noticia na prensa sobre que están planificando como van a desenrolar os servicios de praias neste verán. Unha das cuestións, gustaríanos que nos contestaran que actuacións van realizar, que planificación teñen cara ao verán, e si os servicios nos cales consta personal municipal contemplado no anexo de personal laboral temporal, se vai a prescindir del e se van a contratar unha empresa privada para iso. Quero yo por escrito e quero que me conteste a alcaldesa quen é a que ten a obriga de contestar os rogos e preguntas. Nada máis. Eu teño a liberdade de contestarlle por oral se quero. Entonces, se o fago por oral non o vou facer logo por escrito. Efectivamente, hai unha parte dos traballadores que están contemplados, como dices, do equipo municipal e ese é os equipos de limpeza de praias, porque o mantemento dos areais forma parte das responsabilidades do Concello. Tenemos un grupo de 30 persoas. Despois, en liñas xerais, os equipos que haberá de socorrismo se dividen ou se distribuirán ao longo de 5 praias que cubren o territorio da maneira máis axeitada que lle parece o equipo técnico. Comezaría na praia de Rodeira, continúa na praia de Limens, Nerga e na ría de Aldán temos Area Brava e Menduíña. Teremos unha embarcación a disposición en cada ría e, ademais, se mellorará o equipo de desfibriladores,
o acceso a praias moi especial en Rodeira, que é a praia máis urbana, polo tanto máis accesible xa de principio, e os equipos de megafonía tamén serán mellorados porque xa tiñan bastante tempo. Isto é en liñas xerais a planificación. O personal vai ser municipal, os socorristas, patróns e auxiliares. Non está contemplado os socorristas como personal municipal. Se fará un contrato, como se fai en moitos outros concellos. Do orzamento prorrogado 1 de xaneiro. Responde ti esa parte. Área de gasto aparece. Respondelo vos. Araceli, na área de gasto do orzamento prorrogado aparece para socorristas 136.000 euros personal laboral temporal que ten que contratar directamente o Concello. Ten 18.000 euros para patróns que ten que contratar directamente o Concello. E ten para auxiliares de socorrismo 26.000 euros que ten que contratar o Concello. Así está contemplado. Teñen esas tres partidas no orzamento na partida 172. Si queren incumprir o que vostedes mesmos, porque despois, para o resto de inversións, saben canto teñen? 10.000 euros. Vostedes, o seu orzamento, o que vostedes decían que era unha colla, os 10.000 euros. O que pasa é que gastaron, para vostedes, lóxicamente, é unha risa, pero a nós, volvemos a criticar que a falta de preocupación pola seguridade é moi grave. E o que están demostrando é que non lles preocupa absolutamente nada. Pois para non preocuparnos hai un aumento do investimento moi importante. Van a contratar personal de socorrismo municipal? Vaise contratar personal de socorrismo, eso non ten nada que ver. Hai unha partida para a contratación de persoal. E ademais non sei se vostede obvia todas as limitacións que ten hoxe en día a administración pública para aumentar o persoal. É dicir, están moi pechados e moi delimitados os límites de contratación da administración e non os pecha o Concello dunha maneira ni política ni caprichosa, é unha cuestión netamente técnica. Se explicou en esta corporación en numerosas ocasións. Non, iso é unha cousa que está dicindo vostede. Bueno, eu dou por respondida a pregunta, pero, bueno, pode... Non sei se ten algunha pregunta máis ou vamos co... Fran? Moi boas tardes a todos. Ai. Para empezar, pois me gustaría, antes de nada, un pouco repetir o que decía o meu compañeiro Pío, e volver a recalcar, porque aquí se fan preguntas, se fan rogos, pero ao final, pois, a realidade é que sigue todo igual. Paso mesmo coas mocións. E quería facer outro rogo. Xa fixen varias preguntas, outro rogo. Unha ex-concejala que estuvo aquí preguntou por elo, me comentaste que iba a haber unha actuación. Eu digo poñerlle un pouco de masa para que os coches, cando pasan por ese badén en San Roque, si son moi aburrido, porque sabe por qué, amiga? Sabe por qué? Porque os veciños se queixan. E son aburridos, claro que son aburridos, pero non lle gusta que sea aburrido. E só le poñerlle un pouco de cemento, que seguramente xa fai tempo que non paso por ali sigue igual. E o que máis me fastidia é a que o concejala de Obras e Servicios ainda se bote a reír. Co que está a pasar en Cangas, que se bote a reír. Levaste rindo todo pleno. Pero, bueno, boa unha pregunta. Mira, eu que quero saber é, cando tedes pensado, outra vez, isto de San Roque levo 5 plenos dicindo, 5, vergonza tiña que darvos, 5 plenos. Bueno, eu que quero dicir é, que plan de bacheo tedes de fenestradas, carreteras que temos no Concello de Cangas, municipales, Diputación, Xunta, tamén, pero as de Cangas, as de Piñeiro, as que decía Rafa, por todos os lados, cando tedes pensado algún plan hai? Gastar uns cartos en emparchar, polo menos emparchar. Algúns fan falta, asfaltalas, pero emparchar tedes algún plan? Digo eu, non sei. E depois unha moi concreta e moi famosa, que é a Calle Real, que quitades tantas fotos na Plaza da Estrella, non vos fijades como está a Calle Real? Non vos fijades a pena que dá pasar por aí?
as pedras levantadas. Bueno, en concreto toda a zona bella, pero a calle Real máis. Non faga así, é que parte que estou dicindo unha mentira, señor Sagrario. Tú non estou dicindo unha mentira. Vostede, é que é increíble, é increíble. Perfecto, moi ben. En paz, sabe o que pasa? Que os veciños e as veciñas de Cangas están fartos de romper rodas dos coches, de cair. Iso do que está farta a veciñanza de Cangas. E ainda me di iso. Bueno, nada máis. Bueno, unha cousa nada máis que me quedaba. Queríamos saber un pouco, non sei se repararon, porque eu paise por ali, da vergonza, o Parque de Herbello, non sei se quitaron toda aquela ramase que hai do último temporal, porque hai unha derramase ali dos arbos que caíron, e depois me gustaría saber quen deu pois a orden de parque dalo de alta, porque ese parque, se va a salir, non é legal. Ese parque está pois feito como está, e me gustaría quen foi o técnico que deu o alta dese parque, en general. E o rogo de que, por favor, quitedes, saque os rapades allí, bueno, está abandonado completamente, xo de erva, que quitedes toda aquela ramase e que o limpiades un pouco. Ese en xeral, o do Palomar tamén, que cai outro elemento, pois que tamén se arranxe. Nada máis. Bueno, el plan de bacheo ya salió la licitación. Xa saliu a licitación esta semana do plan de bacheo. Decirte que no Palomar non se caiu, quitou no emerxencias porque estaba baneando e saiu un presuposto para ese parque. Herbello, non se preocupe que os traballadores, dous dos traballadores esta semana van a limpiar, saiu aviso aquí, a fonte de María Soliña van a vaciar, van a chorrear, van a pintar e despois dos operarios de sardinería vanse dedicar a ir polas parroquias a desbrozar todos os parques e sardíns que sean municipais. E en canto acabemos con María Soliña, dous operarios van sair a revisar todo o que é a zona da igrexa. O sea que para a semana quedará rematado. Ya está, el plan de bacheos, ya lo dije. Bueno, eu gustaríame que me contestara vostede, señora Araceli, por escrito, de palabra, como queira. Pero como casi non me fío de moito dos concelleiros que están no outro lado, pois gustaríame contestar a vostede. Primeiro, a situación, fai unhas semanas ou un meses, unha persoa do público preguntou polo cementerio de Coiro, da zona bella do cementerio de Coiro, que está sin solucionar, e gustaríame saber se avanzou algo, se se fixo algo. Facer non se fixo nada porque solo pasar por ali, e non se fixo nada, se teñen pensado facer algo. Segunda pregunta. Si saben onde está, podo dicir, se non saben. Non, digo yo, como está preguntando, porque non sei a que está mirando, estou falando con vostede. Estou falando con vostede. Veña, se non sabe se se fixo, pois só me contestará. Segundo asfaltado da aldea de arriba, Longán. Tamén neste pleno, fai casi uns meses, creo que estaba a señora Iria Malvido, contestoume que se iba a facer para a próxima semana, para a seguinte semana, e creo que xa levo varios meses que a señora Iria Malvido non está, entón quería saber como está a carretera de aldea de arriba, Longán, e cando ten previsto, porque xa parou de chover, xa choveu, volveu a chover, non sei se... Sí, contestolle a todo. O cemiterio de Coiro, me imagino que te refieres a regularización. No. Entonces non che entendín entonces a que te referías. Entonces é un rogo de que se vai a limpar unha zona concreta. Non, se fixo algo, foi unha pregunta que fixo un dos veciños aquí. Tomo nota do... Para mí é un rogo, porque estás afirmando que hai unha zona que está mal, se irá a verificar. O rogo se fixo, ahora pregunto se se fixo algo ou non. Non sei se xa cando se ten confirmar pensado algo facer. No. Bueno, pois entonces confirmoche que non se fixo, se irá e se revisará por se hai algún problema de seguridade para as persoas que van ao cementerio, que non se dé así. A respecto da aldea de arriba, Longán,
O ano pasado esa estrada estaba dentro do plan de bacheos e se cubriron con un plan de bacheos que, bueno, os plans de bacheos, que dicir, o bache ten un tempo de vida limitado, pero esta rúa está dentro do plan de asfaltados que se pediu a Masprovincia 2024. Está en execución agora mesmo. Forma parte do mesmo plan polo cal, por exemplo, se asfaltou Rodeira. Estas rúas serán asfaltadas próximamente tamén dentro deste plan e serán asfaltadas completamente tanto a Aldea da Riba como Longán. Non che podo decir exactamente, o están executando. Hai unha serie de rúas, non é solamente esta, a Rúa Carril, a Rúa Cunchido, a Fonte Pesada, que si Carril xa dixen. Entonces, van acometéndose por orden. De feito, moi posiblemente, Longán será a última, porque queremos, non sei se, sabedes que se aceptou, hubo unha cesión por parte do propietario do muro que estreita a Aldea da Riba, entonces queremos anchear e xa logo asfaltar todo. E como necesitamos tempo para executar esa pequena parte inicial, posiblemente será a última, pero non obedece a que o resultado finalmente sexa mellor para todas e para todos. Tiña pensado outra pregunta por orden, pero cambio en orden, xa que mo puxo fácil. Con respecto ao asfaltado que se fixo en Rodeira, dúas cousas. Unha, co mismo criterio que está facendo ese, que me parece ben, por que non se fixo o asfaltado Rodeira máis tarde, cando se te remataran as obras que se están facendo, están pasando todos os camións por encima do recén asfaltado, e non se esperou a finalizar a obra do edificio que está facendo solo a carón do río? Por o mismo criterio que está falando. Son criterios técnicos, eso aí non é unha cuestión política, francamente, que decir, os técnicos municipais, directores de obra, toman as súas decisións, e salvo que sexa unha cousa como a de Longán, que hai unha razón moi concreta, que se obliga a marcar esa orde, nos o deixamos evidentemente a criterio dos técnicos. Non sei se son criterios políticos, ten comprado xa o parcela ou están firmado a parcela para poder afirmar que se vai a ceder esa parcela para ampliar o de Longán? Sí, a parcela foi cedida xa ao Concello, sí, por eso digo. Con respecto a esa rúa ou esa zona que se foi asfaltada, cando se ten pensado pintar? E ademais, como saben, o IES de Rodeira recentemente tuvo unha serie de uns pequenos incidentes sobre o tellado, e siguen os contenedores no carón do dito instituto, e non sei se descoñece os problemas de tráfico que está a acontecer nesa zona, sobre todo agora cos alumnos que hai polas tardes do IES de María Soliño, e os contenedores siguen ao lado de onde ten que aparcar ou parar os autobuses. Quería saber se teñen pensado sacalos, cando ou cando non. Pois estamos pendientes da subida das arquetas, estamos pendientes do pintado, claro que sí, que os contenedores van a volver ao seu estado onde estaban, para que non haya ese problema da afluencia, visto polo tema das persoas que veñen agora do María Soliño, está indo a policía a xestionar o tráfico. Que terminen as obras do IES Soliño, porque igual xa non fai falta. Eu digo que non esperen a que se finalicen as obras de María Soliño. Despois, a penúltima é o tráfico. Sabe que hai bastante problemas co tráfico que se está a facer, o atasco que está facendo a parada dos pais que deixan os rapaces no CEIP de Castrillón todos os días, e bastante problemas, incluso altercados, chegar as mans a algúns pais e a algúns condutores que pasan pola zona. Teñen pensado regular esa zona, enviar á policía para que se regule, pero o atasco creo que está sendo bastante grande. Si son coñecedores dos problemas que hai, polo menos coñezo no CEIP de Castrillón, son coñecedores dos problemas que teñen ali, ou se están facendo algo? De facto, dentro do colexio a día de hoxe non chegou ningún tipo de queixa, que dicir, tomo nota igualmente, pero non nos chegou ninguna queixa nin por parte da AMPA, nin ningún colectivo.
De todas maneiras, o veremos e veremos que medidas se poden tomar, efectivamente. O temporal de Martiño, pois, entre outras cousas, hai moitos espellos de cruces que foron derribados polo temporal, unhos rotos e moitos no chan. Entonces, gustaríame que se revisaran todos eles e se repuseran. É un rogo. Sí, de feito, esta mesma semana, dende sinalización, se colocaron todos os espellos que quedaban disponibles. No, todos os que quedaban disponibles no almacén do Concello, digamos, haberá que facer unha nova adquisición de espellos porque, efectivamente, o temporal, digamos que agravou a situación neste punto. E a última, bueno, xa me contestou a concelleira hoxe pola mañán a Rúa Rosada, levase varios días con as obras ali, hai varios días tamén que deixaron de traballar, comentoume que pa semana está previsto, esperemos que sea a semana que ven que se repare, porque as chuvias o que fixo foi retirar toda a terra que estaba nivelando a zona e agora se faise moi peligrosa o paso por unha das rúas de Codia, nada máis. Hola, boas a todos. Bueno, teño un rogo dun veciño, vale, que me di que na orla de Alcaldes, cando se fixo a modificación, púsose mal o nome de Ramón Espiño Arceo. Entonces, bueno, o rogo desta persoa é se é posible cambiar esa placa e poñer o nome correctamente. Logo, quería facer dúas preguntas. No último pleno de enero falamos dos contenedores, de pilas, de residuos varios, que viñan a vir 5 para Cangas. Bueno, estaba por determinar. Non temos coñecemento deles. Entón, a ver como está a situación, se o reparto foi equitativo ou igualitario entre os concellos. E despois, outra pregunta que quería facer é se en algún momento ides a responder ás preguntas que fixemos no pleno de enero, que non recibimos contestación delas. E por último, un rogo. Volve a haber incidencias coa recollida do camión da basura na zona vella a altas horas de madrugada coa alerta sonora que desperta os veciños. Entonces, bueno, pois pola miña parte nada máis. Ai, xa non falo máis. Ben, o día 10 de marzo nos solicitamos o acceso ao expediente onde se atopa o contrato da prestación do servizo de axuda no fogar, no primeiro punto, que se nos deu ese acceso, e no segundo punto, a elaboración dun informe xurídico e de control interno do gasto en referencia a situación contractual na prestación do servizo de axuda no fogar, b, proceso de recoñecemento das facturas que presenta a mercantil que presta o servizo de axuda no fogar e C, situación da tesourería municipal respecto da posible existencia de facturas pendentes de pago. Isto foi presentado coa firma de máis dun tercio da corporación, co cual leva implícita a obriga de respostalo en 10 días hábiles. Pasaron 15. Entonces queremos saber onde está este informe. Neste caso é unha cuestión que non podo responder eu directamente, pero se vos fará chegar entonces o antes que se poida. Non depende dun... Que? Sí, te entendo. Quero decir que no último pleno a alcaldía se vanagloriaba de que sempre se contestaba e se daba resposta e se daba documentación. Entonces, isto é unha constatación e a partir de agora, cada vez que haxa unha, porque non é a primeira vez,
cada vez que asa unha, pois tamén queremos que quede reflectido, vale, porque isto é unha constante. Ese informe é tan preciso como o acceso ao expediente, entonces non entendemos por que si unha parte e por que non. Pero sen informe. Pedimos ambas as dúas cousas. Coas 10 sinaturas do grupo, que é máis dun tercio do grupo. Bueno, eu teño un rogo que facer, e digo rogo porque no pleno de Xaneiro fixen pregunta, pero dixeronme que me respondían por escrito e a resposta non chegou. Entonces vou a rogar que se me contesta a pregunta que fixen. Bueno, a min si me contestades oral, hasta pois tamén me gusta, ¿no? Porque así queda grabado, todos nos enteramos, porque por escrito pois a xente non se suele enterar das respostas. Entonces eu preguntei, penso que fun bastante concreta, pero mellor non fun demasiado, vou intentar ser máis agora. Fixen unha pregunta moi clara, se sabía aberto algún expediente pola obra que se está facendo en Rodeira, polo vertido que hubo ao mar, que xa estuven explicando que cando choveu se encheu toda a obra de lama e había unha bomba da chique que estaba botando directamente toda esa auga ao río e iba ao mar. Non se me contestou, espero que agora se me dé resposta. Ali foise tanto por parte dos técnicos municipais como por parte de tamén se avisou a Augas de Galicia para ver se efectivamente se podía ou non se podía bombear a auga que se acumulaba na obra ao río, e en principio dixeron que era perfectamente lícito o bombeo de auga, non evidentemente se están botando calquera outra cousa, pero o que se estaba bombeando era auga e dicían que non había problema con eso. De todas maneiras, hei de pasarvos o que é o informe por escrito. Vale, pois agradezo, pero bueno, eu como persona particular, calquer persona pode coller unha mostra de auga, levala a analizar, e podo vos asegurar que ali non solamente había barro, aí se estaba vertindo de todo nese río, e penso que o Concello debería de ter constancia diso, porque é unha cousa que nos afecta a todos no pobo. Penso que é algo bastante relevante. Bueno, Unha vez que se lle dá aviso a Augas de Galiza, eles teñen que facer ese tipo de análisis, como dis, que decir, é a súa función, é o seu deber de xestionalo. O Concello creo que algunha competencia ten tamén, pero bueno, espero a resposta. Quería facer agora unha pregunta que é sobre a fonte que está na Alameda de Cangas. Esa fonte está parada, está sucia, está insalubre, está ao lado dun parque de nenos, aí pódense criar mosquitos, entre outros organismos. Entonces quería preguntar se vai a limpiar ou se vai a poñer a funcionar, aunque sea algún día, fin de semana, festivo, así. Se non, pois gustaríame que valoraran vaciala. A idea é que a fonte se manteña en funcionamento, como se fai normalmente. Esa fonte, cada tanto tempo, se baleira e se volve a reencher para evitar ese tipo de problemas. Non está en funcionamento as 24 horas, pero como non estivo nunca. É dicir, se traballa con ela como se viña facendo neste Concello. Procuramos limpala cando prega e o que se fai sempre con ela dende fai moitos anos. No edificio Solla, xa acabo, só é iso. Sabes que había unha ou dúas plazas de minusválidos, están completamente, non se miran. Entón, máis que nada porque aí vai xente maior, entón están dicindo que, bueno, moitas veces topan o hueco os coches que non son de xente que vai... Bueno, pechamos entonces a sesión ordinaria. Se alguén do público quixera comentar algo, pois pode facelo agora. Di. Sí, claro.
Como por outro lado, non te entendo. No, vai por un lado e logo vai polo outro. Sí, no, cubren os dous lados, sí. Sí, porque leva doble canalización. Sí. Esperemos que quede ben. Con esa idea se traballa, pero bueno. Bueno, boa noite a todos e a todos.